e no nome do Padroado do Museo do Pobo Galego o que represento. Benvidas, benvidos. Acompáñanme nesta mesa a nosa vicepresidenta María Xosé Fernández Cerviño, que vai actuar como secretaria do Consello Galego de Museos, que é en ausencia de Esperanza Gijirei, que todos sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá. Acaba de disculparse porque tuvo unha inundación na casa e non pudo vir. Enviounos o seu texto que María Xosé, como secretaria e no seu nome, vai a lernos enseguida. Sabedes que é a presidenta do Consello e que non pode estar aquí por unha traxedia hídrica na súa casa esta mañá.
que tamén está o Consello Galego de Museos no mes de novembro, porque está o Museo do Pobo e aquí estamos nós. E nese sentido, digo esta continuidade porque é moi satisfactorio pensar que entre as funcións e os obxectivos que ten o Consello da Cultura Galega está xustamente crear espazos para esa análise, para esa reflexión, para a elaboración de propostas, etc. E ao mesmo tempo hai tamén unha función que nós queremos cumprir e que, na medida das nosas posibilidades, que creo que estamos contribuindo, é a cohesionar o ecosistema cultural galego. Entón, con eses dous fíos que se unen necesariamente, é moi satisfactorio pensar que hai sectores que se poñen ao labor. Hai sectores que se poñen ao labor e que asumen crear espazos propios de reflexión, de análise, de elaboración de propostas para procurar un futuro que sexa millor que o presente que temos. E con iso non quero dicir que o presente sexa malo, senón que, naturalmente, un ten que estar sempre atento a como pode milloralo, a como pode crear camiños para que o futuro sexa millor. E que sexa máis acorde cos tempos que corren e, ademais, facendo de que maneira? Pois a base de coñecemento mutuo, de axuda mutua, de propostas que sempre son máis eficaces se son dunha rede, se son dun tecido, que se son dun fío só. Entón, nese sentido, eu creo que como Consello da Cultura Galega non temos máis que felicitar os promotores que colleron o temón deste barco, a todos os que forman parte deste proxecto que espero que continúe de creación deste espazo que chamaste ese Coloquio Galego de Museos Locais e que esperamos que teña unha continuidade periódica, que gañe vizo, que gañe autonomía do sector para xerir os seus propios presentes e futuros e, desde logo, podedes contar co apoio do Consello da Cultura Galega naquilo que vos consideredes necesario. Non pretendemos tutelar o proxecto nin a súa marcha, senón contribuir na medida en que nós poidamos facelo con toda a seguridade. Por tanto, nada máis, moitas grazas. Espero que a xornada de hoxe sexa tan feliz como o tempo permita e tan eficaz tamén como para renovar os ánimos para unha andaina daqui ao próximo encontro e aí nos atoparemos. Pois mil grazas ás miñas dúas compañeiras de mesa, é un placer traballar sempre ao pé delas. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega, ademais, porque nos permite non só darnos a benvida entre nós nesta sala, sino a todas as persoas que nos escoiten en directo na grabación, na transmisión que se está facendo en este momento gracias ao Servizo Técnico do Consello e que, ademais, permanecerá na rede para poder ser consultada ou vista para o futuro. Iso significa aproveitar recursos e estar aí. Moitas grazas especiales ao pequeno comité organizador desta sesión que traballaron moi duro e me consta. En primeiro lugar, a nosa vicepresidenta María Xosé e o profesor Reboredo que coordinou, pero tamén o profesor Sierra e o resto, a profesora Fátima Braña, que, por decilo así, traballaron máis directamente na preparación de todas e cada unha das sesións, pero a todos os patróns e patroas e membros do Consello Galego de Museos que axudaron en todo o que estuvo na súa mão. Abrimos, pois, este coloquio que nos xunta máis de 20 museos de Galicia participando en mesas e palestras e especialistas da academia, a especialistas das distintas áreas técnicas que nos competen. O que queremos celebrar con esta sesión son os 20 anos do IEI, o Instituto de Estudo das Identidades do Museo do Pobo Galego,
E este aproveitar as circunstancias nos leva a unha reunión como a de hoxe. O IEI naceu con vocación de ser motor teórico do museo, de establecer e desenvolver liñas de investigación e intervención sociocultural nos diferentes ámbitos que nos son propios, con especial atención ao estudo dos diversos aspectos da identidade galega. Ao mesmo tempo, pretendeu e pretende contribuir ao estudo e á formulación de posibles solucións para aqueles problemas que teñan especial relevancia para a sociedade galega, estimular a colaboración estable de novos investigadores e técnicos no marco do museo e promover a formación en todos os temas que nos son propios. No desenvolvemento destes obxectivos, tivo dúas líneas de traballo moi claras. Por un lado, a realización de foros de estudo e debate sobre diversas temáticas de gran interés para o noso país e como colofón destes traballos a edición das correspondentes publicacións que permitiron a difusión dos resultados e do coñecemento xerado. Na páxina web do museo dispoñedes desde este ano de acceso libre á totalidade destas publicacións que se foron xerando ao longo de 20 anos. E, por outro lado, o IEI, o Instituto de Estudos das Identidades, converteuse tamén no impulsor e principal actor dentro do museo na atención ao noso PCI, o noso patrimonio cultural inmaterial, para o que promoveu a creación do APOI, o Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade, e propuxou o seu traballo ata día de hoxe, que poderemos conocer a remate da sesión da tarde. De modo complementario ao programa de traballo que tedes todos nas vosas mans, asistiremos neste día a un acto moi especial. Esta tarde faremos a sinatura de recepción formal no museo dunha peza das que se conservan moi poucos exemplares no país, un arado de tipo cambela que nos ofrece o Mubiclá, onde está, ali estás, que nos ofrece o Mubiclá, Museo Vivo e Integrado do Campo e a Locomoción Agraria de Láncara. Un modo de facer visible nunha data tan sinalada, este cumpleanos do IEI, este aniversario do IEI, a colaboración entre museos e as posibilidades de nos enriquecer mutuamente cando coidamos as nosas relacións. Moitas grazas ao Mubiclá e ao seu Consello Asesor que nos fixo destinatarios desta doazón. Convídovos especialmente a todos os museos que estades presentes a asistiren esta tarde ás 18 horas o acto de recepción previsto para lle dar a mellor acollida a esta peza. E con isto, moitas gracias. Asistiremos de seguido ao relatorio inaugural desta sesión que pronunciará a doutora Fátima Braña, queridísima patrona do museo, e que titulou Alicerces, disparidades e utopías dos museos locais. Gracias, Fátima, cando queiras. Moi bons días a todos. Por encargo da directiva deste Museo do Pobo Galego, pois encomendaron a min
a función de presentar a Fátima Braña, recomendándome, ademais, como é lóxico, que fixera unha presentación moi breve e moi elemental, pero que dé un pouco unha idea da persoa que é Fátima Braña. Fátima Braña é profesora no campus de Ourense da Universidade de Vigo, é profesora de antropoloxía, de social e cultural, diríamos, ou sociocultural, para resumir un pouco máis. Ali exerce a súa docencia, pero sigue vinculado ao mundo dos museos por unha razón moi sinxela, porque ela fixo a súa tese de doutoramento sobre un museo, concretamente sobre este museo, sobre o Museo do Pobo Galego. Aí, en torno a este museo, xirou a súa tese de doutoramento, publicouse en forma de libro, despois, posteriormente, e, digamos, esa foi a causa de que atinxira con mérito o nivel académico de doutorado e así puidera hoxe ser unha brillante profesora de antropoloxía da Universidade de Vigo no campus de Ourense. Ela vai a falar de museos, porque ela sabe de museos. Ela traballou anos o tema de un museo e iso levouna ao coñecemento de moitos outros museos e ao coñecemento da problemática que teñen os museos, incluso os pequenos museos de Galicia. Ela formou parte, xunto coa miña persona e con Xosé Carlos Sierra e con algunhas persoas máis, formou parte do pequeno comité que organizamos estas xornadas. Moitas dos seus consellos e moitas das súas insinuacións están reflectidas no propio programa. O propio programa é froito, entre outras cousas, tamén dos consellos e insinuacións de Fátima Braña. Xa non vou decir máis, está presentado o personaxe e agora creo que o mellor é que todos a escoitemos a ela, que nos transmita o seu saber e nos transmita a súa opinión sobre este tema dos museos e dos pequenos museos locais. Ánimo, Fátima Braña, adiante co traballo. Moitas grazas. Vou ben ocupar un momentiño da presentación para que estea... Isto sempre soe ocurrir, non? Un ten dominado o PDF cando están presentando outras persoas, pero cando tocache a ti, xusto despistas. Sí, ven alguén na miña axuda. Grazas! Moitas grazas. Bueno, moitas grazas por esta presentación, grazas por ter en conta as miñas suxestións para a presentación e moi agradecida a coordinación deste coloquio do Instituto de Estudos das Identidades por propoñerme e aceptar esta proposta tamén para comenzo deste coloquio. Bueno, a miña idea para esta presentación inicial sería un percorrido que con este título de Alicerces, disparidades e utopías dos museos o que quería reflectir es algúns vericuetos, algúns camiños sinuosos e complexos e moitas veces en círculo que temos no ámbito dos museos e máis en concreto dos museos locais. Entón, en que vai consistir a miña presentación, basicamente intento facer unha reflexión de como ciencia e museos están intrínsecamente vinculados, pero tamén como os nesgos do ámbito científico calan e se reproducen e se representan nos museos e nos museos locais tamén. E quería tamén
na miña posibilidades ou nas miñas posibilidades traer diferentes materiais de compañeiros e compañeiras que teñen traballado sobre o tema dos museos e en concreto dos museos locais para trazar, digamos, eses elementos que poden ser de interese para o debate durante este coloquio. E, bueno, a ver se consigo facer unha introducción que sexa axeitada ou que, polo menos, unha das intencións é que poidamos recoñecer en esos lugares comuns. Probablemente veredes que as miñas notas concordan os vosos coñecementos e coas vosas lecturas, porque sairán probablemente do mesmo sitio. Pero me parece interesante que, primeiro, establezamos un pouco os lugares comuns, non? De onde vimos e por que estamos aquí repensándonos isto con comunidades, con museos locais e con a perspectiva do cambio e do futuro que vai implícito en esa palabra. Entón, bueno, pois quería comenzar un pouco índonos lonxe no tempo para entender a idea da reflexión etnográfica que dice Lourdes Méndez como un antecedente ao proceso de reflexión ou de coñecemento científico antropolóxico. Eu, como dixo Xosé Manuel Reboredo, son antropóloga, fago parte desta profesión hai xa unos cuantos anos. E, obviamente, a miña presentación ten este nesgo. Lóxicamente, vou a traballar máis desde o ámbito da antropoloxía por dúas cuestións. Unha, ou máis ben por tres, unha, porque é a miña principal disciplina de traballo e de investigación. Outra, porque me parece que é fundamental a visión antropolóxica, holística do mundo dos museos en Galicia. A iso me levo dedicando moitos anos. E, finalmente, porque os museos de etnografía e de antropoloxía son os museos que teñen máis número, digamos, de entidades, ou a tipoloxía museal que ten maior número de entidades ou tipoloxía de fondos, sobre as estadísticas tanto galegas como do Estado español. Bueno, aí hai algunhas problemáticas. Bueno, pois, volvendo a cuestión dos alicerces, quería representar aquí o que Lourdes Méndez nos trae, esa diferenciación entre a reflexión etnográfica previa ao coñecemento científico ou a articulación científica da antropoloxía, como esa descripción deses outros de outro lado, os outros de fora, en unha descripción exenta de metodoloxía científica, pero descriptiva en base aos encontros con outras persoas de outros mundos. Nos podemos poñer no ámbito das grandes descubrimentos, das eras das grandes viaxes e das grandes expedicións comerciais. Sobre esa idea de estes descubrimentos están as ideas deses outros como adxetivados como paganos ou bárbaros, salvaxes ou primitivos, esa idea desa outredade dos que están máis aló da chamado Occidente. E a partir desa idea deses outros aparecen esa fascinación tamén por aquilo que non se coñece, por aquilo que se está descubrindo. E desde esa fascinación tamén aparecen esa idea de coleccionar. Non é que estea falando de un relato unidireccional, ni moitísimo menos, nin temporal, estricto senso, pero sí que me gustaría relacionar esta idea de curiosidade e de descubrimento de outras sociedades, de outros grupos humanos, coa idea tamén de coñecer outros espazos territoriais e a vez apropiarse ou recolectar obxetos que parecen curiosidades ou maravillas, e de aí o que xa coñecemos todos, non, que son os gabinetes de curiosidades ou as cámaras de maravillas, con esa idea de unha mestura entre arte, ciencia, tecnoloxía e viaxes que dá lugar a eses primeiros lugares de colección de moitas cousas diferentes. Un seguinte momento que me gustaría comentar é esta oposición entre reflexión etnográfica, es decir, a descripción do outro, sen un aval, digamos, ou unha metodoloxía científica recollida do método científico, aparece despois o antropoloxía científica e o proxecto científico antropolóxico. En esa idea,
Xa temos o paradigma evolucionista, a idea de unha evolución unilineal das sociedades humanas, e sobre esa idea de evolución unhas taxonomías que se basean basicamente no bioloxicismo, es decir, sexo e raza van a ser os parámetros nos que a división dos grupos, das persoas que se descubren, das sociedades que se encontran, van a ser catalogadas en unha taxonomía que tamén copia, digamos, o modelo das ciencias naturais, coa clasificación lineana do mundo vegetal, o mundo animal, os reinos vegetal, animal, e esas taxonomías xerárquicas que dan lugar tamén ou que se trasladan tamén ao ámbito do mundo social e do mundo cultural. Desde aí, desde esa perspectiva evolucionista e desde esa perspectiva de adoptar o método científico das ciencias naturais para a observación deses outros lonxanos, pois é onde veñen, e o comenta Azcárraga na súa tese de doutoramento que leu hai pouco tempo, que como os museos nacionais se recollen desas primeiras exposicións científicas no ámbito colonial, é dicir, no ámbito desde a metrópoli, esas exposicións para coñecer, para legislar, para administrar territorios máis alá das súas fronteiras, e como recollen eses obxetos e esos estudios serán as bases das coleccións dos museos nacionais de antropoloxía, que se forman basicamente a partir do período, ou sobre todo no período colonial. Desde esta perspectiva aparece tamén a idea da separación de natureza e cultura. Por que é importante termos en conta esta separación? Porque é a base tamén para a división sexoxenérica, para entender estas oposiciones binarias entre natureza e cultura, entre salvaxe e civilizado, entre home e muller, tendo unha, digamos, paralelismo en esas triadas entre natureza salvaxe, home, máis ben ao revés, está mal posto aquí, sería natureza salvaxe muller e cultura civilizado home, non? Entre esas triadas e como o mundo a través desas taxonomías se aprende e a ciencia reconstrúe esas visiones a partir destas categorizaciones e destas taxonomías. Me parece importante que vayamos a este análise para despois poder trazar os nosos propios camiños de futuro, traballar desde esta base. Bueno, seguindo, como decía, con unas sinuosas líneas de trazado que me interesaba para o argumento, de motivar a reflexión, a visión, a nosa posición no mundo no que traballamos e como vamos a ver os museos locais na súa posición social, pois me interesaba tamén trazar quiebros nestas líneas, e un deses quiebros sería traer agora eses outros de dentro. Falaba antes de como a exploración, a reflexión etnográfica e o método científico fala na antropoloxía nas súas orixes como disciplina dos outros de fora, do ámbito da colonización, das sociedades que foron colonizadas, e, por outro, tamén, nun momento determinado, hai un xiro da antropoloxía cara ás sociedades internas, cara ás propias sociedades das metrópolis. Pero esas sociedades non van a ser os destinatarios, os novos suxeitos de estudo, non van a ser as persoas da academia, non se vai a facer unha antropoloxía ou unha etnografía de Cambridge ou de Oxford, senón que se vai facer unha antropoloxía das persoas do pobo, dese mundo dos outros de dentro que fala Lourdes Méndez, e que sitúan a esas outredades dentro do espazo ou do mesmo territorio que as academias, pero que se alimenta tamén desa idea, por un lado, da necesidade de conservar o que está sendo demolido ou arrasado ou simplemente modificado polas condicións socioeconómicas da revolución industrial, sino tamén influe dunha forma decisiva o ideario romántico, que aquí, os profesores que están aquí
coñecen ben e teñen escrito e son a base do que eu fornecín para o traballo de doutoramento hai xa moitos anos e coñecen ben toda esta transición e a importancia do ideario romántico nesa conformación da mirada da antropoloxía cara ás sociedades campesiñas, ás sociedades obreiras, ás mulleres, pero sempre nun ámbito desde a marxinación e a exclusión dos ámbitos de poder, de decisión e de estudio, desde como unha outra edade dentro dos espazos digamos estatais, pero nun espazo social completamente diferenciado de aqueles que fan os estudos ou de que toman os datos e os recopilan, os estudan e analizan. Entón, sobre esta idea de volver a mirada cara aos de dentro, aparece esa idea de espírito do pobo, de espírito popular, da posición do pobo como guardián do auténtico, do pasado nacional, que tamén retomado polos totalitarismos dos primeiros anos do século XX e posto a merced, digamos, a idea de folclore e de etnoloxía de cara a un servizo estatal para a xustificación das unidades ou dos idearios políticos, en este caso do franquismo. Outra idea que me parece interesante e que recolle Torres Camacho no seu volumen sobre o turismo no franquismo, parece importante ver, e que tamén recoñece Yáñez, a idea de como no tardo franquismo, a partir dos anos 60, creo que era 68, cando é o segundo programa do Plan de Desenvolvemento, de Desarrollo, aparece xa esa idea de o turismo nacional implicado no ámbito do interior, non só a promoción de sol e playa, que é a que coñecemos quizá máis, sino que tamén se volveu a mirada cara ao interior para dotala de espazos culturais que fixeran posible, digamos, a atracción turística. E en isto ten que ver tamén, creo eu, de alguna maneira, a creación de algunos centros e, sobre todo, dos intentos que non acabaron de callar sobre os museos de etnoloxía, folclore ou de tradicións populares. O deixo por aquí un pouco para seguir e seguir cos alicerces e vernos xa un poquito a partir dos anos 77, 76, sobre todo nos anos 80, hai, eu en algún momento temos visto que hai unha explosión quizás explosión non é moi aceitado, pero sí un renacemento de actos festivos que teñen que ver coa movilización identitaria e coa movilización nos povos aquí en Galicia, e ao mesmo tempo tamén se dá unha apertura ou unha fundación de moitos dos museos locais ou moitos museos en Galicia. É o fenómeno que non é só exclusivo de aquí, de Galicia, sino que é un fenómeno que está, polo menos, documentado en todo o Estado español, en Portugal, que o veremos máis adelante, aí non vou a entrar. Simplemente a idea de que fala Bolaños sobre a museofilia contemporánea, esa idea de crear museos, a necesidade que moitas comunidades, moitas persoas, moitas institucións e incluso asociacións privadas ou persoas privadas de poñer esas coleccións á disposición do público desde unha forma máis local e máis enraizada con ese territorio. Se crean, como dice Romero de Tejada, a creación de pequenos museos que la relaciona co proceso democrático e coa necesidade de contar a microhistoria que comentaban antes a presidenta do Consello Galego de Museos, a secretaria do Consello Galego de Museos e a propia presidenta do Padroado, sobre esa necesidade de hacer ver a microhistoria e unha reivindicación de afirmaciones identitarias do local
frente ao ámbito nacional e incluso sobre o ámbito regional. Isto tamén vai ser importante, creo eu, a hora de entender os museos locais na actualidade e, bueno, moitas destas iniciativas, segura ben sabedes vos, que teñen que ver con, bueno, o ámbito social e, sobre todo, que se nutren de moita vontade e de moita tempo en comunidade ou facendo comunidade a través dun proxecto que ten que ver cos museos. Bueno, antes de pasar á seguinte fase, a verdade non sei se vou moi ben de tempo, se me podes... Vale. Pois, só comentar un pequeno dato que a min me parece interesante, imagino que é simplemente saber que no ano 2018 había como 87 museos no sistema galego de coleccións museísticas, había 87 entidades, agora hai 82 no 2022, segundo a estadística do Estado español. Quería agora pasar estamos no momento presente e quería abrir o abano para ver, digamos, as diverxencias e as múltiples posibilidades que toma ese proxecto común ou esa vinculación común, as múltiples formas ou contradiccións ou elementos nos que estamos agora no presente e que traballamos con eles. Primeiro, teríamos que ver que son eso dos museos locais, non? Que entendemos por museos locais? Realmente eu non atopei unha definición. Tampouco me parece interesante tela estricto sensu. Me parece que é importante que creo que temos, ou xa o veremos ao longo deste coloquio, eso é unha das partes importantes, creo eu, deste coloquio, e que vexamos como vamos a definirnos ou se queremos realmente facer unos límites de definición. Nos parecen operativo este proceso, pero, bueno, revisando a literatura museolóxica e antropolóxica en relación cos museos locais, basicamente o que, cando nomeamos museos locais, estamos facendo referencia á proximidade, á identidade e á participación comunitaria, es dicir, estamos enlazando os museos a espazos territoriais de influencia máis pequenos, con colecciones museográficas bastante abertas, digamos, ou unha miscelánea de coleccións ou en canto ás tipoloxías establecidas na enquisa, en este caso estoume referindo ás tipoloxías da enquisa do Estado español, e, bueno, nese caso serían fondos que teñen que ver ou que importan a eses territorios ou que importan a esos grupos sociais que activan esos museos, os que os poñen en marcha, espazos que se comparten, no que se comparte memoria e no que se traballa, digamos, dese ámbito voluntario que veíamos antes, e un coñecemento do espazo social que significa ese territorio e que dá, digamos, cobertura a ese museo a un discurso de interpretación e de coñecemento do territorio no que se inseren. Outra das características, e aí non nos vamos a enganar, e obviamente entendo que sairá ao longo deste coloquio, son os escasos recursos, a dependencia destos centros e, sobre todo, a súa invisibilidade de cara á captación de público, pero tamén de cara aos programas, ás redes, etc. Outro traballo sería ver que posición teñen nas redes sociais actualmente no ámbito digital, pero, bueno, eso escapa ás miñas obxectivos para este relatorio. Outra cuestión que me parece importante que temos que ver hoxe no presente é a que lle chamamos comunidade. Estamos falando, e desde o propio ICOM, a chamada aos museos, o futuro dos museos con comunidades en constante cambio, é o lema do ICOM do 2025 que recolle este coloquio de museos, a meu modo de ver, moi acertadamente. A que nos referimos con comunidades? Claro, este concepto ven tamén da tradición das ciencias sociales desde a socioloxía e a antropoloxía, desde Tonis a Durkheim, esa idea de comunidade como algo fixo, estable e compacto, digamos. As comunidades na actualidade non son eso, nin as miramos como tal, as miramos como grupos sociais que teñen
unhas diferencias non son en nada homoxéneas e nin territorialmente lles podemos poñer unos límites claros. Pero si falamos de comunidades e na literatura como esa idea de conxunto de persoas que teñen digamos, propostas identitarias ou recoñecementos identitarios entre sí, que crean vínculos entre sí e que soportan de alguna maneira parte do traballo dos museos locais e tamén do patrimonio cultural, por que non? En moitos casos. Unha cuestión que me parece interesante que leí de Roger é que comentaba como os museos máis enraizados mostraron un maior apoio social e, por tanto, maior resiliencia no ámbito da pandemia, no ámbito da crise do COVID. Entón, creo que este apoio territorial e este apoio social dos museos locais teñen que ver con esa idea de construir comunidade e que se construa a comunidade a través do museo local, pero tamén se construe, digamos que unha relación dialóxica en constante negociación. Creo que me pasei. Vale. Outra cuestión que ten que ver e tamén compre ter en conta é sobre o patrimonio cultural inmaterial e, neste sentido, o ICON nos fala de 3 cuestiones que recollo aquí sobre as líneas para este 2025 e para o debate dos futuros dos museos en comunidades en constante cambio, que teñen que ver co patrimonio cultural, coa xente nova e coas novas tecnoloxías. Bueno, unha das novas tarefas, non tan nova, pero temos aquí, recollo simplemente o epígrafe das funcións que se esperan dos museos na Lei 721 dos museos de Galicia e outros centros museísticos de Galicia, para que vexamos, sabedes que nas 3 categorías dos museos, dos centros museísticos, perdón, que é unha denominación que a mí me custa, teño que recoñecelo, os centros museísticos, os museos, as coleccións e os centros de interpretación. Bueno, pois nas 3 tipoloxías aparece a idea, obviamente, aos museos con maior responsabilidade, se lle atinxe maior responsabilidade, a transmisión, a fomentar a creación e a transmisión do patrimonio cultural inmaterial, potenciando a dimensión inmaterial das súas coleccións, en especial as etnográficas, os fondos orais e as imaxes. Bueno, algo que desde o Museo do Pobo Galego levan facendo desde moito tempo, pero tamén en soporte o veremos co apoio, que me parece moi importante para ver en que medida entendemos o concepto de patrimonio cultural inmaterial e tamén me parece interesante ver esta disparidade entre a normativa legal actual que constriñe as declaracións de museos ou de centros museísticos a 3 tipoloxías e sempre e cando sexan autorizadas pola Consellería de Cultura e a dispersión de museos ou a museofilia que veíamos como apareceu a finales do século XX e que sigue na actualidade máis ou menos dando bastantes froitos e abrindo bastantes centros. Entón, me parece interesante, a través do patrimonio cultural, ver estas necesidades e a solicitud destas tarefas novas ou novas en canto á normativa e a exixencia normativa, pero tamén bellas no sentido en que a división entre patrimonio inmaterial e patrimonio material pode ser, digamos, unha clasificación operativa para as listas da UNESCO e para outras moitas cuestións, pero tamén pode ser algo que non é operativo no sentido en que veimos traballando co significado e coa produción dos obxetos dentro dos museos desde sempre. É a significación e a importancia dos museos. Entonces, en este caso, a división entre patrimonio cultural e inmaterial non tería, materialidade e inmaterialidade non tería moito sentido, salvo que pensemos en ese patrimonio cultural inmaterial fora do ámbito das custodias do museo, que pode ser enlazado como vínculos entre o proceso comunitario, que ben sabemos que o patrimonio cultural inmaterial nace e ten sentido só dentro das comunidades e que está vivo, e enlazar eses procesos de vivencia e
tradicións, festividades e demais, cos actividades e cos procesos dos museos, que aquí, ou coas actividades tamén dos museos, e aquí a mí me parece francamente unha liña de traballo que creo que se fai, pero que me parece realmente moi interesante. Outra cuestión, e seguindo tamén coa liña do que propón o ICON, é traer aquí, e no que a mí me corresponde tamén, creo que temos que revisarnos un pouco no sentido de que papel tomamos as persoas que estamos na academia ou en que medida podemos colaborar ou non, ou temos sido abertas a colaborar desde hai tempo coas profesións e coa museoloxía en concreto. Ter tamén en conta que, por exemplo, a Lei da Ciencia do Estado español sí permite aos museos estatais ser centros de investigación, sin embargo, aquí en Galicia, de momento, iso non o vemos. Sería interesante que isto se abrira no sentido de poder establecer formas de colaboración entre academia e museos en clave de entidades de investigación tamén. Iso me parecería importante. En que medida tamén a investigación e desde a academia ou desde a profesionalización antropolóxica, pero tamén desde outras disciplinas, en que medida temos a capacidade, a vontade, a posibilidade de facer a selección de obxetos do que se vai a seleccionar de agora o presente, no ámbito etnográfico e no ámbito antropolóxico, que seleccionamos hoxe no presente para que sexa conservado no futuro da sociedade que hoxe temos. Quen está autorizado para esta representación ou para esta selección e como traballamos para facer esas investigacións de base que permitan distinguir o que nos parece neste momento ou que lles parece ás comunidades en contextos de igualdade e de forma aberta importante ser conservado para o futuro desde a sociedade do presente, desde agora, desde o noso que facer e das ferramentas que nos utilizamos para os momentos presentes. Me parece importante tamén traer o tema tecnolóxico, porque o fala o ICON, pero tamén me parece que nos abre un montón de retos e un montón de posibilidades ás que o mellor non lle estamos dando suficiente saída. No meu caso, ou na miña opinión, moitas veces, porque eu personalmente vexome como casi un tsunami tecnolóxico o que moitas veces intentas non sucumbir e que resulta moi complicado moitas veces manexarse con tanta tecnoloxía que para min é nova. Entón, sí que é necesario, e aquí ven a implicación das persoas máis novas que teñen unhas capacidades, digamos, xa habituadas ao traballo tecnolóxico ou a mirada desde as pantallas e desde as aplicacións para esa alfabetización digital que se entende desde o punto de vista de Miadelis e Cohen como non só a capacidade de acceder a avaliar e crear contidos digitais, sino tamén entender en que medida esos contidos digitais ou esas aplicacións ou esas ferramentas tecnolóxicas que estamos utilizando influen nas nosas capacidades ou nas nosas miradas de cara ao que estamos seleccionando, o que estamos facendo, o que estamos ofrecendo e como estamos representando. É dicir, en que medida a tecnoloxía nos está introducindo outra vez esos nesgos dos que falaba ao principio, e por iso me parecía interesante ou me parecía imprescindible empezar desde a reflexión etnolóxica e desde o proxecto científico para entender que esos nesgos seguen enraizados e seguimos reproducindos, siguen sendo parte da nosa sociedade e moitas veces seguimos traballando con ou vemos traballos que realmente teñen unhas taxonomías xa moi antiguas e que reproducen os sesgos do que podíamos chamar en antropoloxía, o vemos máis aquí, o bicentrismo e a androloxía que lle chama Lourdes Méndez, o veremos na seguinte diapositiva. Simplemente falar un pouco da cuestión das tecnoloxías, de como esa nova formación, que debe ter as novas profesións ou que debe ter a formación para as persoas que se están actualizando, pero tamén as persoas novas que estades entrando no mundo dos museos e que tedes de man, digamos, un coñecemento, ou eu lle presupoño un coñecemento, unha facilidade para traballar con estas ferramentas. Iso pode ser un sesgo, por suposto, desde a miña perspectiva.
E, finalmente, quería falar das utopías como fórmulas de futuro. Eu entendo as utopías, ou falo de utopías, no sentido de proxectos de futuro que agora me poden parecer, ou que poden parecer teóricamente, e isto non é cousa miña, sino que ven máis que nada das lecturas, sobre todo, de Lourdes Méndez, sobre a antropoloxía feminista, que a idea de que queremos facer ou como nos queremos plantexar o formular o futuro desde o presente, es decir, en que medida eu espero que a sociedade, que o meu traballo, que o meu escritos, a miña docencia e o que faganos en colaboración cos museos estea interpretado ou propoña novas formas ou formas que non son novas, que xa están formuladas desde a visión crítica dos anos 60, 70 e 80, desde o feminismo e desde a teoría decolonial, como podo recoller todo ese marco teórico que xa está formulado e como podo aplicar e traer aquí si é que a mí me parece isto importante. E a mí sí me parece. A mí me parece fundamental a recoller, en este caso, a perspectiva feminista, en canto nos leva a, por un lado, visibilizar a incorporación das mulleres, visibilizar o papel das mulleres, establecer eso como un primeiro paso, como un primeiro momento, pero en realidade a min o que me interesa son as relaciones de poder establecidas en base ás diferencias biolóxicas sexoxenéricas. Eso é o que me interesa a min realmente. Me interesa saber si, por ter unhas marcas corporales determinadas, teño unhas expectativas e un nicho de traballo e de actividade específico ou unha representación social específica, etc. etc. Isto en relación coa cuestión sexoxenérica, e o que me interesa tamén é fomentar unha idea de traballo no que parta desde a intersubxetividade, desde as posicións non xerárquicas e desde a reflexibilidade desde a miña propia posición na miña trayectoria personal e o meu lugar neste momento, desde unha trayectoria histórica, pero política, económica e socialmente, cal é o meu lugar e cal é a miña trayectoria, que podo facer eu do que me ven dado e con iso que trayectoria teño. E, por outra banda, non quero pasarme do tempo, a perspectiva decolonial, que para min é enraizada directamente coa perspectiva feminista, a verdade é que non acabo de soltalas e velas como algo que poden ser independentes, sino que para min están interconectadas e que, como ben sabedes, a perspectiva decolonial o que nos está comentando é renunciar un pouco a, reconsiderar que as nosas perspectivas, un pouco que falaba ao comenzo, están basicamente articuladas desde unha epistemoloxía eurocéntrica e como podemos desde o presente e no presente, sin botar a cara atrás, pero sabendo de onde vimos, entender esa idea de outros coñecementos posibles e de que outras formas de coñecementos son articuladas e son válidas, e non só as perspectivas positivistas que veíamos no proxecto científico e na reflexión etnográfica anterior. Entón, abrir a unha forma moito máis horizontal ao coñecemento e ao diálogo con esas outras persoas e comunidades. Unha cousa que creo que me saltei na perspectiva da comunidade é que en moita literatura, cando se fala de comunidade e de museos e de patrimonio, que se está falando de comunidades minoritarias, minorizadas, excluídas, etc. E se fala como ese grupo, a veces tamén como ese grupo illado, homoxéneo, non sei que ten de homoxéneo máis alá da etiqueta que lle pon as persoas que o miran, pois, neste sentido, me parece interesante abrazar estas dúas perspectivas para entrar en campo, digamos, desde a antropoloxía e entrar no traballo con unha apertura menos xerárquica. E, finalmente, propoño aquí algunhas preguntas, pero, basicamente, o que tentei facer nesta media hora é o que vos comentaba antes, facer unha serie de curvas sobre diferentes materiais para traer ideas de como nos vemos agora
como podemos ser ou queremos traballar para o futuro no ámbito patrimonial e museolóxico. Creo que temos que traballar desde esa idea de que vamos a que herdamos e como o guardamos e para qué, en que futuro queremos colocalo. E neste sentido, pues presentei un pouco o que considero bases e fundamentos, as disparidades ou cuestións diverxentes e as utopías que me parecen de poder alcanzar esa desconstrucción do coñecemento para abrilo a novas perspectivas. E, pola miña parte, nada máis. Moitas grazas pola vosa atención e espero que sigamos traballando durante toda a xornada. Moitas grazas a Fátima Braña pola súa sesión, canto aprendimos. Vamos a despedirnos agora temporalmente das persoas que nos escoitan do outro lado de unha pantalla hasta a sesión das 12, porque o seguinte acto previsto nesta sala é unha rolda de presentación de todas as persoas asistentes, na que nos podemos permitir unha falar desde as nosas sillas para saber quen somos e mesmo recolocalas se fose necesario. Vamos a facer un peche da actividade online hasta dentro de un ratiño e continuamos aquí ca sesión de traballo máis informal, que seguramente é moito máis rica se nos vemos as caras e non estamos pendentes de unha cámara que nos vixila só dun lado. Moitas grazas.
orixe de estilo da viaxe, poñerlle a liña. Moi boas de novo a todas e a todos. Bueno, pois continuamos e toca agora o debate que antes xa casi iniciamos na rolda de presentacións pola ansia que temos de falarmos de nós e dos nosos museos. E este debate, a organización o establece en base a unha liña concreta que é de coleccións e representacións. Obviamente, os moderadores establecimos unhas liñas argumentales de traballo que foron consensuadas tamén cos integrantes desta mesa e que, basicamente, desenvolveremos en dúas intervencións. Non vamos a facer as presentacións completas, a vida conta que xa houbo antes, pero como a xente que nos está vendo por streaming ao mellor non nos coñece, pois decir que, bueno, estou eu, Aurelia Balseiro, do Museo Provincial de Lugo. Moitísimas gracias polo convite ao Museo do Pobo Galego, ao Consello da Cultura Galega tamén e ao Consello Galego de Museos. A miña dereita está representando o Museo da Terra de Melide, aínda que tamén está o seu fundador Broz aquí a nosa beira, pero temos a Cristina Vázquez Neira que interverá en primeiro lugar. Despois, seguindo a liña do programa, intervirá Manolo Blanco Villar do Museo Casa do Patrón do ADE de Lalín. A continuación, do Museo do Mar da Guardia, Teresa Espejo Guardiola, e finalizará Celtia Pérez, que tampouco puido vir Isolina, da Palloza Museo Casa do Sesto en Piornedo. E como xa levamos uns minutiños de retraso, vamos a empezar directamente con estas liñas cruzadas de reflexión e opinión que queremos artellar un poquinho tamén partindo da base do Día Internacional dos Museos 2025, que incluye ou que, digamos, que establece a máxima dos museos como catalizadores do cambio máis que espacios de conservación, como participantes activos, cito literalmente, na configuración de comunidades sostibles e inclusivas. Esta frase que sacamos do Día Internacional dos Museos deste ano 2025 ten que ver tamén, por suposto, como todos sabedes, cos ODS, cos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, que son moi acaídos tamén, entendemos, para falar de museos locais. Concretamente, os ODS que se establecen no DIM son o 8, 9 e 11, que xa non os vou a ler, nin fai falta, pero que ten que ver un pouquiño co xeito dos museos que como contribuyen ao desenvolvemento da comunidade, un desenvolvemento sostible, por suposto, actúan implícita e explícitamente como centros culturais que promoven a inclusión. E en base a este obxectivo, esta primeira liña de reflexión sería, pois isto, os museos locais, comunitarios, na reconstrución dun discurso inclusivo, igualitario, sostible e accesible do seu patrimonio material e inmaterial. É dicir, cal é un pouquiño o papel dos museos locais en esta liña temática que establecimos para facer unha primeira intervención, como digo, seguida, dunhos minutiños cada un, abrir ao público tamén para que interveña, e unha vez rematada esta primeira liña, sacar outra para seguir reflexionando, como se decía na presentación deste coloquio, neste espacio interesante e fundamental, necesario tamén de reflexión e de análise. Realmente vamos a facer o que facemos en todos os coloquios e congresos, terapia de grupo. Eso é o que é. Bueno, pois empezamos entonces con Cristina Vázquez. Cristina, pasoche isto para que nos vale. Bueno, pois, bo día. Sí, gracias. A reconstrucción dun discurso inclusivo, igualitario, sostible e accesible.
bueno, non é baladí. O sea, que para un museo local como o noso, para unha comunidade pequena, e o noso museo, bueno, aínda é, bueno, relativamente para unha comunidade algo grande, a terra de Melide e o pobo de Melide, pois é unha comunidade bastante poblada, pero hai museos que a mellor descosta un pouco máis pola cantidade de visitantes ou de comunidade local que teñen o seu carón. Pero, vamos, é bastante complicado, máis que nada tamén polo que comentaba ao principio, que a nosa liña, sendo o noso museo, un museo que naceu con unha vinculación basicamente local e comarcal, agora ten que facer unha doble vía, non? Atender a toda esa xente que nos ven de fora, o sea, o inxente número de visitantes que temos nós non son locais, o sea, o noso museo está orientado, o sea, o quen visita o noso museo, un 90% dos nosos visitantes non son locais. Mais, alá deso, as nosas actividades e o noso centro de estudios sigue sendo basicamente local. O sea, a nosa política de estudo, de colaboración e de traballo é basicamente para a comunidade. As nosas actividades están deseñadas para a comunidade, para integrar a toda a comunidade. E aparte levamos o museo fora do museo. O sea, temos esa sede, o museo é fundamental, único e exclusivo, quero dicir que é a casa matriz, onde está a cultura de Melide recollida, pero sendo como é hoxe en día a dinámica dos museos, que a xente a mellor xa non tende tanto a ir visitar unha colección, senón a interactuar con esa colección que temos que dinamizar, eso nos obliga a facer unhas estrategias de traballo que a veces superan as nosas capacidades persoais e as nosas capacidades económicas, non? E ainda así temos que xestionar todo isto. Entón, pois eso, nos intentamos a través desa da inclusión, non? E do igualitarismo, por decirlo así, de toda a comunidade que temos hoxe en Melide, que tamén hai que entender que hoxe as comunidades cambiaron, xa non é a mesma comunidade de cando naceu o museo. O sea, o Melide do ano 78 non é o mesmo Melide de hoxe en día. Vive xente distinta, temos xente de fora, o sea, xente, xente que se veu a vivir a Melide de outros países. O sea, temos que incluir todo isto no discurso que ten o museo, que sigue sendo a mesma liña dende que naceu. O sea, a liña do museo non cambiou. E adaptala, nos costa nese sentido, non? Entón, estas liñas de levar o museo fora do museo é un pouco precisamente tamén para o contrario, para que a xente tamén volva ao museo. Entón, a nosa liña de traballo consiste tamén en eso, en levar as nosas actividades e aglutinalas con todas as asociacións de Melide. Nós non somos unha asociación, aínda que hai unha asociación, o Centro de Estudios Melidenses, que é o que xestiona o Museo de Melide, pero intentamos ser como xa máis alá de un simple museo, de un simple espazo expositivo, sino o centro aglutinador da cultura de Melide. Entón, todas esas nosas actividades que están deseñadas, xa como comento, basicamente para a comunidade de Melide, están orientadas a integrar a todas esas outras asociacións que existen en Melide. Asociacións musicais, culturais, deportivas, teatrais. Todo isto intentamos integralo dentro do museo. Vou poñer un exemplo concreto e práctico. O 31 de outubro celebramos o roteiro da Santa Compaña teatralizado. Entón, neste sentido, que isto nos xa non queremos facer, non é que queiramos facer unha obra de teatro e facer vida máis alá do que é o propio museo, sino que esta idea trascende o que é a idea de museo como colección, sino o que se comenta tamén do patrimonio inmaterial, o sea, non só amosar pezas no museo, sino que toda esa riqueza inmaterial que hai en Melide, que non será só desde un punto de vista a mellor de recopilar fotografías, de recopilar historias, publicalas e editalas, sino que se sinta vivo, o sea, facer que ese patrimonio inmaterial que está presente, que está desaparecendo, se integre na comunidade, sendo os propios veciños partícipes desa mesma transmisión oral. Entón, isto nos obliga a colaborar con todos os centros sociais e culturais que temos en Melide. E a nosa liña de traballo basicamente se basa neso, en seguir traballando para a comunidade, dende o que é a terra de Melide e a súa xestión do patrimonio material e inmaterial.
pero, como comentaba antes, temos que desviarnos cara a eses centos de miles, xa estou exagerando, pero, vamos, a día de onte, o sea, onte pola tarde, cando pechamos o museo, tiñamos dende o día 2 de maio que abrimos, bueno, para min é unha cifra escandalosa, non sei para vos, pero 36.592 peregrinos. O sea, a min pareceme unha cifra extraordinaria, non? Entón, claro, temos que traballar tamén nesa liña. Non sirve con abrir a porta a eses peregrinos e que entren e vexan o museo. Temos que intentar facerlles ver que estamos expoñendo e que ese museo non só é o noso museo comunitario, sino que, bueno, en esencia tamén representa un pouco a toda Galicia, non? Porque, bueno, un museo etnográfico, da igual que sea da Terra de Melide, que sea de muros, non? Inda que as nosas vidas son distintas, a etnografía, o sentir, a forma de ser galega, se representa igualmente nos museos etnográficos, non? Entón, a riqueza que nos trae estas visitas que temos de xentes estranxeiras nos axuda tamén a inclusión e a integración e a apertura de cara ao que podemos tamén amosar a nosa propia comunidade, porque comprobamos que moitas desas persoas que veñen do estranxeiro, xa digo, 136 países distintos, o sea, que non sei se hai tantos países no planeta como os que nos visitan, pero moitos deles nos aportan datos que descoñecíamos das nosas propias pezas, o sea, que a mí me parece unha riqueza increíble. Vou poñer outro exemplo, tiñamos unha coitela que tiñamos na sección, isto, bueno, un exemplo así para que se vexa esa inclusión que xa non é que nos incluamos, sino que nos inclúen eles a nós. Tiñamos unha coitela que tiñamos na sección do ferreiro, está feita en ferro, sabíamos que era unha coitela porque tiña serra, dentes serrados, pero tampouco sabíamos moi ben para que podía servir, non? Non dimos atopado o sea, estivemos investigando, incluso nos pusemos en contacto fai moitísimos anos co Museo Liste, por si eles tiñan algunha peza similar, non dimos. Ata que veu un peregrino de Alaska e nos dixo que esa peza a tiñan na súa casa, o seu pai, que fora, bueno, labrador, e que a utilizaba para determinadas, bueno, para cortar erva, non? Tan sinxelo como eso. E despois, tirando dese fío, xa conseguimos chegar a esa peza, exactamente, sí, e non era tan rara, non era tan rara. Entón, eso é a inclusión que mellor pode ter o noso museo, non? Que exactamente, que esa globalización, que o noso museo, que un museo comarcal do centro de Galicia, con pezas comarcais de veciños, o sea, todo donacións particulares, un museo centrado na nosa comunidade, está aberto ao mundo. E o mundo entra dentro deste museo, non? Entón, nesta liña, nestas dúas liñas, o sea, abrir o museo ao mundo e que o mundo entre no noso museo e traballar na nosa comunidade, especificamente cos centros de estudio, cos colexios, bueno, pois eso, consigue que aglutinemos e creemos ese espazo tan diverso, non? Entón, bueno, é a riqueza que, polo menos, o Museo de Melide pode ter. Mellor outras realidades noutros museos poden ser distintas, non? Nos tivemos que adaptar a esta nova realidade da globalización e eso aportarlo a nosa propia comunidade. Bueno, pois pasamos a palabra agora entonces a Manuel Blanco Vilar do Museo Casa do Patrón do ADE en Lalín. Sí. Bueno, despois desta intervención brillante da nosa amiga e compañeira de Melide, decir que nós non temos a sorte de que pase o camiño francés por ali, pasa a Vía da Plata e o camiño do inverno, evidentemente hai un abismo entre estes dous camiños, tamén se pode potenciar máis e ten moito percorrido, pero non depende de nós. Con respecto ao tema de inclusión, igualdade, sostenibilidade e accesibilidade do patrimonio material e inmaterial, voume limitar a explicar un pouco o que facemos nós, ou o que vamos feito que estamos facendo. O museo está xestionado por unha asociación cultural con unha base de socios moi amplios, maioritariamente local e comarcal, inda que dixen antes que as exposicións son realmente de todo Galicia, e tamén algunhas das edicións de libros que fixemos do patrimonio rural galego en xeral. Todas as actividades do noso museo están destinadas á recuperación, conservación e difusión do patrimonio material e inmaterial do territorio e galego en xeral. O noso discurso expositivo nas exposicións é accesible para todo o mundo, sin barreiras físicas nin naturais, nin sociais,
están especialmente dedicados aos colectivos máis desfavorecidos da sociedade, por exemplo, mulleres, nenos, terceira idade, colectivos de diversidade funcional, etc. Explícome. E tanto a asociación, a xunta directiva, como socios, que, como dixen, temos unha base superior aos 500 socios, que chegou a ter máis de 800 antes da pandemia. Para a pandemia levouse consigo, sobre todo, moitas empresas. É unha base social moi amplia, que colaboran con nós, e a maioría son mulleres. A maioría dos socios son mulleres, a maioría da xunta directiva tamén son mulleres, a maioría de todos os que participan nas actividades públicas que facemos, como a malla, como o proceso do liño, no Nadal, etc., son mulleres. Inda que estou eu aquí, os destinados a continuar o museo, pois é unha muller, a miña filla e 2 netas, vale? Polo tanto, está sobradamente demostrado que lle damos prioridade ás mulleres. Os nenos, unha das cousas que facemos e que máis satisfacción me dá é que temos entre 4.000 e 5.000 nenos de colexios galegos todos os anos visitando o museo. As nosas visitas andamos polas 15.000 visitas anuais, non temos tantas como Melide, pero teñen un matiz moi importante, teñen unha duración media de 4 ou 5 horas. Por qué? Porque visitan o museo, visitan o castro, visitan o lugar restaurado, a área recreativa fluvial, fan obradoiros, sobre todo os nenos que botan todo o día, e se queren poden xantar no noso restaurante de comida tradicional galega, que nos vimos obrigados a montar para que sobrevivir ao museo. Das carencias falamos máis adiante, se queredes, porque as temos e moitas, non? E non nos queixamos dos apoios, pero necesitamos moitos máis. Entón, bueno, as nosas visitas duran moito, porque duran moito no tempo, porque facemos moitas cousas, vale? Non é unha visita guiar ao museo, unha visita guiada ao museo dura 1h30, pero que as nosas visitas duran 4 ou 5 horas, eso multiplicado, pois as visitas normales, se for unha visita normal das exposicións do museo, pois serían equivalente ao tempo que consume cada visita das que temos, equivaldría a 3 visitas, vale? E a terceira idade, outro colectivo moi importante que temos son excursións, asociacións e todo eso, de todo tipo, grupos de todo tipo, de asociacións de mulleres rurais, de veciñais, etc., que son da terceira idade, que é outro dos colectivos desfavorecidos da sociedade. E temos convenios de colaboración moitos asinados, varios deles con colectivos de diversidade e de apoio a xente de diversidade funcional, non? Que participan nas nosas actividades activamente. As actividades periódicas que fai o museo, que anunciei antes na presentación, son totalmente gratuitas e accesibles, e moitas ao aire libre, para todo o mundo. Vale? E as visitas guiadas e obradoiros que facemos simplemente están a un precio simbólico, temos que recuperar custos do guía e custos dos materiais. Prácticamente é o que facemos, non cobramos outra cousa. Por lo tanto, a sostenibilidade é máxima, non? Somos respetuosos co medio ambiente, de feito, unha das vertentes que ten o noso museo como un complexo etnográfico, fundamentalmente, logo metemos na arqueoloxía, levamos 12 anos, como dixen, dendo Castre dos Narmámoas, pero dedicámonos moito ao paisaxe, estamos nun paisaxe típico do interior de Galicia, non sei se vémolo porque temos moitas visitas de fora, o que temos nunca valoramos o suficiente. Os galegos non valoramos un carballo, non valoramos un árbore, pero un andaluz sí, un castellano sí, porque é que non ten onde poñerse á sombra, sequera. Vale? Polo tanto, nosa xente de fora valora o paisaxe moitísimo, e é gratis. Estamos ao pé dun río, temos unha contorna natural biosaudable ao pé do río, restaurada, con muiños e todo eso, e temos estudos importantísimos da Facultade de Bioloxía de Santiago sobre o territorio, sobre a zona e os recursos, e moitos dos obradoiros que facemos incluso para os nenos están destinados á natureza, divídense en 3 grandes grupos: etnografía, alimentación e natureza. Damos unha importancia máxima ao medio ambiente e á paisaxe natural do río e da zona circundante, e á paisaxe cultural do Castre de Armamos. De feito, a Escola Galega do Paisaxe, que é da Fundación Juana de Vega da Coruña, dounos un premio nunha ocasión por o paisaxe cultural, o que estamos facendo no Castro con respecto ao paisaxe cultural. E para os cativos existen manuais teóricos dos obradoiros e prácticas das múltiples actividades de oficios artesanais, de etnografía
da natureza e de alimentación, como o pan, o queixo, etc. Sempre procesos artesanais xa desaparecidos. Eu creo que todo eso, pois sí, está en línea ca sostenibilidade, está en línea co respecto ao medio ambiente, está en línea co baixo custo, co aforro enerxético, temos un plan de residuos propio desde o ano 2010, en fin, estamos na boa línea, creo eu. O que necesitamos é moita colaboración, que xa temos. Hai actividades como o do Nadal, onde participan máis de 500 personas organizando. Claro, dura un mes, pero non é fácil. Non é fácil nunha aldea xuntar 500 personas organizando cousas, non nun día, pero repartidas en todas as actividades do mes, sí. E artistas locais, e galegos, artesáns, etc. E, naturalmente, todos os instaladores, todas as obras que facemos, contribuyen a beneficiar a economía local e a elevar sustancialmente o nivel de vida, o sentido do lugar e o orgullo de ser galego e de ser da Galicia profunda, como somos nós, vale? Sí, sí. Moitas gracias, Manolo. Sí, seguimos a falar un poquinho entroncando co título do que vedes no programa, Coleccións e Representacións, e sí que estamos a ver, e moitas gracias por seguir así un poquinho a liña temática, como son esos discursos destos centros etnográficos e como se adaptan a estas cuestións que agora os museos locais tamén teñen, o mellor menos medios, pero sí obrigas tamén de realizar. Entón, bueno, continuamos e damos a palabra a Teresa do Museo do Mar da Guarda. Nada. Bueno, pois efectivamente, buscando con o tema de igualdade, inclusión, sostenibilidade e accesibilidade, quizás sesan os seguintes retos a cumplir, non? Como decía antes na presentación, pois o noso museo é moi modesto, a súa instalación e colección é moi modesta, surdiu de unha evolución para conservar esas pezas, e o discurso que te podes atopar ali é como máis aséptico, pero sí que é certo que pode reunir todo isto, porque de feito, si se traballaran pois algunhas cuestións como eu entendería a inclusión, pareceme moi interesante para traballala dende o punto de vista de reto demográfico, e nos inicios sí que se fixeran eses esforzos por xuntar a poboación mariñeira, sobre todo mariñeiros retirados, con obradoiros para nenos, para difundir o museo nos colexios, e así facelo como un foco de patrimonio vivo da vila e de orgullo da vila. No noso caso, efectivamente, é unha colección unha colección etnográfica en torno á tradición mariñeira que sigue estando moi presente, sí que forma parte da identidade da vila. Quedalle, o que lle ves, por exemplo, unha das cousas, outro dos retos que ten por incorporar é a visión igualitaria no discurso que te atopas, porque é certo que a tradición mariñeira non se entende sen a participación de toda a familia no traballo mariñeiro, e as redeiras, que son un elemento vivo da nosa vila, que temos, aparte que o Museo do Mar da Guarda está situado nun extremo do porto e no outro a nave das redeiras. Actualmente as visitas fanse paralelamente, se fanse visitas ao Museo do Mar e a nave das redeiras. Entonces, ese discurso, incorporar ese importante discurso do traballo da casa, do traballo doméstico, mentras o home estaba no mar, e as mulleres gobernaban na familia e traballaban para a seguinte marea co traballo das redes. E logo, accesibilidade, sobre a sostenibilidade, pasaría igualmente por ser un elemento de referencia no pueblo, porque a comunidade este orgullosa de ese patrimonio que ten aí. Agora mesmo hai varias asociacións en torno ao patrimonio mariñeiro que tamén o sosteñen e o reivindican. Eu creo que, falo de sostenibilidade, nese sentido de que sexa sostenible no tempo. A comunidade reivindica ese espacio, eu entendo que será sostible no tempo. Non tanto, logo, xa está a lectura de sostenibilidade ambiental, que, eso tamén é importante, pero pareceme que é importante a supervivencia, non? A accesibilidade, no noso caso, sigue sendo, ademais, o tema da accesibilidade dos espacios museísticos. Actualmente, sí que se van a cometer esas cuestións de accesibilidade con sinaléctica accesible,
non sei se saíusa ou está por sair a legislación que reivindica a necesidade de que todos os espazos culturales, bueno, que todos os espazos sean accesibles a todo tipo de percepcións. Entonces, bueno, pois sí, a nivel física é un espacio accesible, faltarían poñernos, bueno, pues, as auditivas, as sensoriais, pero bueno, que sí que é unha liña que se vai implementar agora, bueno, a través do máis fácil, no? Do máis fácil ao máis difícil. Polo momento con señalética e logo, bueno, xa virán os seguintes pasos. Sí. Pouco a pouco e sempre avanzando e sobre todo o que falábamos tamén de Melide, non? Avanzando e adaptándose ás circunstancias que poidan xurdir e que poidan, digamos que ser demandadas pola comunidade e tamén pola sociedade, no voso caso, que non vos queda outra que abrirvos ao estranxeiro, claro. E no voso, pois, por suposto, o xerme e a comunidade e para ela se traballa, non? Entendo. Bueno, pois damos a palabra entonces agora a Celtia da Casa do Sesto no Piornedo, a ver si podemos compartir o micrófono. Vale, moitas gracias. Pois nada, eu falando un pouco en termos de inclusión, sí que me gustaría dicir que, claro, nos tamén tratamos de inmiscuirnos en todas as cousas que hai no pueblo, non? Porque ao final nos estamos en un pueblo moi pequeno, ahora mesmo non chegamos a 20 habitantes. Entón, xa non é que formemos parte delas como museo, sino que tamén pois, como veciños, porque nós xa somos 3, entón, sino ainda serían menos. Entonces, eso pareceme moi importante que haxa unha participación activa. E falando un pouco deso, pois, no noso pueblo, por exemplo, somos moi poucos, pero temos un montón de asociacións que pelean pois, polas cousas que son importantes. E nos como museo tratamos de tomar parte pois, con todas as iniciativas que se fan, por exemplo, en Teitos de Piornedo, unha asociación para manter as pallozas, pois nos tratamos de colaborar, facer rutas tamén por parte da palloza para recaudar fondos para poder teitar as pallozas, bueno, un pouco colaborar en todo o que se fai no pueblo, porque todo eso a nos repercútenos para ben, xa non como museo, sino como veciños. Falando un pouco tamén do tema da igualdade, sí que me gustaría resaltar que en todas as asociacións que temos en Piornedo, a maioría son mulleres, de feito na de Teitos solamente hai un home, e isto repítese en casi todas as asociacións. E creo que tamén é digno de mención porque non é que haxa máis mulleres no pueblo. Entonces, bueno, creo que tamén temos o seu mérito, vaya. No que é o noso museo, pois non me ten moito sentido falar dunha igualdade, o sea, quero dicir, está xestionado na súa maioría por mulleres, porque somos miña mai e eu contra meu pai, pero había un 50% de posibilidades de que eso fose así, entonces, bueno. Pero sí que creo que como museos temos un papel moi importante e é que nas nosas coleccións moitas veces falamos de pezas e de patrimonio que vean ao final dunha sociedade moi machista. Entón, nos con o noso discurso o que temos que tratar, eu creo, é de visibilizar a figura da muller, que sempre quedou relegada a un segundo plano, dunha maneira totalmente inxusta, porque, bueno, eu creo que todos e todas o sabemos que no campo, ao final, a muller traballaba fora da casa, pois en todos os traballos de laboreo, bueno, todo o que facía calquer home, pero despois chegaba a casa e tiña que seguir traballando e era encargada dos fillos e da comida e da casa en xeral, e en cambio non é algo que se lle dé tanta importancia, quizá, non? E con respecto á accesibilidade, sí que creo que é un reto agora para todos os museos. Da accesibilidade física eu non vou falar moito porque o noso museo non está moi adaptado polo feito de que nos non quixemos tocar a distribución interna nin quixemos cambiar nada, pero bueno, creo que sí que quero dicir que hai posibilidade de entrar para calquer persona que queira. Pero sí que hai que facelo accesible tamén pois a nivel das redes sociais, por exemplo, que comentaba antes Fátima. Eu son desa parte de xente nova que non usa redes sociais, entonces para min é un reto e estou empezando con elas. E creo que iso faino moito máis accesible para toda a comunidade, porque ao final, ao mellor non todo o mundo ten o tempo de ir hasta Piornedo, pero ao mellor todo o mundo ten o tempo de mirar en Instagram as actividades que facemos, de un día apuntarse a unha ruta, de entrar na páxina web e ver xa non só a información do museo, sino a información de todo o entorno, de todo o que se pode aportar.
Entón, considero que ahora mismo o termo accesibilidade fai moita referencia a todo isto. E despois, por suposto, no discurso tamén a adaptación do que nos contamos no noso museo pois ao público que temos nese momento. Por exemplo, non llevas soltar pois un discurso de, non sei, con cheo de palabras a uns nenos pequenos que o que queren é pois, estar xogando e entonces aí tes que adaptar un pouco e facer pois, eso que facemos todos os museos, que é como inventarnos un xogo para que redescubran un pouco pois, a historia do noso país. E despois xa por último, en termos de sostenibilidade, pois o noso museo xa dixen é moi pequeniño, entonces tampouco sei se teño moito que decir a este respecto, pero sí que é verdade que o museo está ubicado nunha construción que é totalmente sostible, e isto pode decir calquera arquitecto e ten unha eficiencia enerxética que é moi destacable. Entonces, creo que o feito de poder preservar ou conservar este tipo de construcións para un futuro, pois xa fai moito para a sostibilidade, porque temos aí un claro exemplo de un camiño que poderíamos seguir, digamos. Sí, eu creo que sí, que hai sentidos nos que volvimos para atrás, quizá. Bueno, obviamente o que estamos vendo é que ese discurso hexemónico está sendo revisado e reactualizado por parte, polo menos, dos museos locais que estamos aquí na mesa e obviamente siguen a ser tamén os museos, non hai que falar de grandes nin de pequenos porque é digamos que un adxetivo que o millor ten en conta algo máis que o tamaño, é máis ben, máis axeitado o concepto de locais, pero como son actores claves nos procesos simbólicos para a construción dunha realidade social que representa o pasado non só desde a cultura material e os obxetos. Ao falar agora de coleccións e representación, temos a representación tradicional do noso pasado concreto a través da museografía, pero en estes casos, non sei se estaredes de acordo, que en estes casos, en estes museos, non nos podemos cinguir solamente aos espazos e á escolma de bens que se expoñen. As propostas tradicionais de representación de tipo etnográfico agora mesmo na sociedade na que estamos do século XXI prácticamente son pouco operativas ou casi inservibles se non se acompañan de mediadores que acompañen, que identifiquen, que activen, que resignifiquen eses obxetos dotándoos tamén dese significado inmaterial. E como ben decides todos, tamén misturalos sempre con actividades que facedes para que realmente teñan volvan vivos esas representacións, esas coleccións que temos aí, que se vexa o seu significado. E, dado que tamén estamos a falar do APOI e do aniversario do Instituto do Museo do Pobo Galego, pois tamén, como non, temos que falar da importancia da memoria oral. Non sei como estades, hasta que punto tedes mecanismos para facer recollidas de memoria oral, a parte digamos que da información que acopiades para as cuestións das actividades da comunidade donde radicades. É dicir, desde o local ao universal, desde o local, pero co local. Entonces, hasta que punto traballades tamén o xeito da memoria oral da vosa comunidade? Non sei se tedes algún exemplo que contar, algún concreto. Bueno, nos, nese senso, claro, a memoria oral, si solo se queda no oral, se queda solo nos que están escoitando, non? Entón, como facemos para que eso chegue e quede en toda a comunidade? Entón, nos dende o museo xa non só as publicacións que facemos anualmente, que recollen artigos de investigación, aí tamén temos un apartado de fotografía histórica de Melide. Entón, intentamos, xa levamos moitos anos, xa, non sei, polo menos 20 anos ou máis, con ese álbum fotográfico, máis, dende ano 2000 polo menos, con ese álbum fotográfico recollendo todo ese pasado inmaterial, inmaterial no sentido visual, non? De que ese pasado da historia recente do século XX,
base á fotografía que temos en Melide. Entón, é unha forma de recopilar esa memoria de fotos de feiras, fotos de festas, fotos de acontecementos, que, bueno, pues para que queden plasmados e que todo o mundo poida ver, e ao mesmo tempo, bueno, en base ás redes sociais, eu tampouco teño rede social personal, si teño que utilizar a de museo, que xa me costa horrores ter que xestionala, porque, bueno, as redes sociais son o que son, pero aí tamén temos un apartado, o sea, na nosa rede social forma como unha especie de carta aberta a toda a veciñanza, non? O sea, nos publicamos artigos, pero tamén recopilamos todo tipo de información que nos poida chegar. Entón, temos unha serie de seccións nas que se chaman Lembrando a, entonces aí lembramos todo aquelo que forma parte da transmisión oral de Melide. Eso queda despois publicado tanto na rede social como no blog, como moitas veces no boletín. Entón, é unha forma de recompilar, de traer os veciños, vamos ás casas dos veciños a buscar información, vamos ás aldeas, falamos con eles, recollemos todo tipo de información que está nun fío, o sea, pendente de perderse. No momento que esa persoa que coñece esa información desaparezca, esa información pérdese para sempre, non? Entón, estamos intentando facer esa labor de recopilación, bueno, obviamente, nos temos que centrar no século XX, xente que todavía recorda ou viviu esas experiencias, entón é unha forma de transmitilo despois á comunidade. Sabemos que a veces ler non gusta, o sea, gusta máis escoitar, o sea, que a mellor colgalo, publicalo e publicalo nun libro físico tamén, a mellor non chega a todo o mundo, porque non todo o mundo vai ler, pero queda aí. O sea, a oralidade vaise perder, o publicado non. Entón é unha forma de convertir o oral en algo non oral, pero para que se quede. Entón, é o traballo que estamos facendo nestes momentos tamén, non? Recompilar todo ese tipo de historias locais ou comarcais para transmitilas á comunidade. Bueno, con respecto ao que decíamos antes, como se pode potenciar tamén a outra parte da pregunta a participación da comunidade, non? Nos realizamos durante moitos anos moitas reunións cos veciños para plantexar proxectos, executalos e facer un seguimento dos resultados. Tamén temos asignados máis de 30 convenios de colaboración con organismos públicos, entre os que están a Universidade de Santiago, a Universidade de Vigo e a UNED de Pontevedra, que nos axudaron moito, porque no componente educativo, a parte dos nenos, dos 4.000 nenos que decíamos antes, levamos máis de 200 estudiantes de grau e de máster, de mestrado, de varias carreiras, fundamentalmente historia, arqueoloxía, turismo, pero tamén bioloxía, enxeñaría, en prácticas, vale, das 3 universidades. Axúdanos moitos. E logo, bueno, tamén con colectivos privados como asociacións veciñais, mulleres rurais, etc., que xo dixen antes. Tamén participamos activamente na directiva de outras asociacións veciñais, de turismo rural, no GDR de Terras de Pontevedra Norte, etc., a nivel comarcal. Con respecto á tradición oral, non, con respecto á tradición oral, fundamentalmente, fixemos 3 cousas. E nos castros, además das 10 memorias e das mámoas, das 10 memorias que levamos e 2 das mámoas, que son libros moi técnicos, e hai libros feitos polos arqueólogos sobre as excavacións do castro, fixemos algún con componente máis literario, que fala do castro, que fala das paisaxes, que fala das rutas de arredor do castro, e que fala das lendas do noso castro e dos castros galegos en xeral. Ten unha parte moi importante de lendas que están recompiladas por arqueólogos e por veciños e por xente maior, non? É unha parte moi literaria, moi interesante, e ese libro chamase O segredo do Castro de Doade. Bueno, e tamén as actividades, temos outro libro feito por un antropólogo profesional, temos varios, de Rafael Quintía Pereira, que é moi coñecido, que foi presidente da Sociedade da Asociación de Antropoloxía de Galicia, agora sigue sendo a directiva, creo, e que se titula Patrimonio Inmaterial da zona, do territorio, da parroquia de Doade, no noso caso, Doade de Lalín, hai outros en Galicia, que contempla todas as tradicións orais e todo o patrimonio inmaterial, falei antes da exposición da capela, rito, culto, crenza, medicina natural, religiosidade popular, etc., existente na zona, e en outras partes de Galicia tamén.
A parte disto, temos un grupo de gaitas que se chama Mostrarnos, que leva o mesmo tempo que o museo funcionando, 30 anos, pero non só se dedica a actuar nas festas, que tamén, en concertos importantes de certa relevancia, sino a recompilar toda a tradición oral de cantigas, de regueifas, de contos, de lendas, de cantos de reis, etc., co cal eu creo que prácticamente o círculo nunca se completa, pero sí lle temos dado unha volta moi importante, non? E, bueno, finalmente, se me permite un par de minutos, teño que falar tamén das carencias. Temos carencias, falta de recursos económicos, de medios materiais, persoal, etc., etc. O museo, si funciona, e funciona razonablemente, pois é gracias a un esforzo personal enorme dos directivos, dos asociados, dos empregados, e moitas veces dos voluntarios, hai socios, hai moitísimo voluntariado tamén que colabora, que creo que non o dixen hasta agora, que é outro componente importante, non? E tamén dos organismos públicos, non é unha queixa, non é un lamento. Recoñecemos que temos certas líneas de axuda, pero po nivel de actividades que facemos, todo depende do que fagas. Se faz unha actividade ao ano, necesitas pouca axuda. Se faz 50, algunhas de moitísima relevancia, pois necesitas moitos medios, vale? Nunca non son suficientes, vale? Temos que pedir sempre máis, porque tamén o damos todo. Eu recordo un político moi relevante, que non ven ao caso, que coñecemos todos, que decía, o interior de Galicia tamén existe. Temos dúas cousas en Galicia, temos tres. Tourismo Rías Baixas, a Catedral de Santiago e o Camiño, e a Ribeira Sacra. Que xa quixeran outros territorios telos, é un orgullo telos, é unha maravilla telos, pero o resto do interior de Galicia tamén existe, e é bastante descoñecido para moita xente, porque non o promocionamos o suficiente. Entón, hai cousas, aparte das axudas directas, e da colaboración, e de becarios, etc., hai cousas que nós non podemos afrontar en solitario. Por exemplo, a sinalética, que alguén falou deso, foches ti, creo. A sinalización global, a específica do museo podémoslo facer, pero a sinalética global do territorio non. As comunicacións, a cobertura en internet. A nos puxeronnos a fibra óptica fai 3 meses. Era terrible conectarse ali con o ordenador, terrible. Para nós era unha tortura. A difusión comercial, pois a través das canles, das redes sociais, etc., dos museos, intentar crear redes de asociacións e canles de colaboración entre os museos, pois afines na súa función e con proximidade xeográfica funcional. Non o damos feito solo, é difundir a súa labor. Eso non o damos feito, ten que ser a administración. Evidentemente, o ideal é sempre a colaboración público-privada. Non se consigue sempre, pero é posible, dáse feito. Con moito traballo, pero dáse feito. E a colaboración veciñal é fundamental. A colaboración do territorio, do persoal do territorio, ainda que hai que decir que nas aldeas cada vez hai menos. Pero se lle damos medios, se lle melloramos a calidade de vida, ao mellor evitamos que desaparezan. Porque moitas xa desapareceron. E potenciar, finalmente, os camiños de Santiago. O camiño francés, afortunadamente, é unha mina de ouro en todos os sentidos, de peregrinos. A veces eu creo que hasta están sobrepasados. Pero hai camiños como o de inverno, a Vía da Plata, e ao mellor os camiños do sur, o portugués e todos estos, que teñen moito percorrido. Polo menos a Vía da Plata e o camiño de inverno teñen moito percorrido. Porque andamos, creo eu, por 10.000 visitas anuais, e podese multiplicar por 5 tranquilamente. E iso é o que pido, axuda, colaboración, porque necesitamos. Vale. Teresa, cando queiras. Sobre o patrimonio oral, agora mesmo non temos ninguna liña aberta, porque, bueno, como decía, temos a carencia a fundamental carencia de persoal adscrito ao centro, que agora mesmo está reducido ás cuestións de recepción de visitantes, non? Pero sí que é certo que cando se abriu o museo, sí que se fixo un esforzo, porque cando se abriu o museo sí que foi unha eclosión tamén desa recuperación do pasado mariñeiro, e houve varios proxectos asociados, de feito,
había durante varios anos facíase no verán a Festa das Tradicións Mariñeiras, e con iso fixeronse varios documentais nos que sí que se estiveron recuperando lendas e testimonios de mariñeiros, recuperáronse, nos temos ali unha das pezas que temos moi singular é unha rueca de facer cordelería, porque na Guarda houve ata 3 cordelerías, entón recuperamos, temos a último cordeleiro da Guarda, que ademais veu de Portugal, a tradición das cordelerías veu de Portugal, e temos os vídeos de como facían manualmente as cordas. Bueno, eu que non son de mar, foi cando me presente, claro, cando me din conta de sen cordas non se sabe o mar. É fundamental, é tan importante como o propio barco. Entonces sí que, bueno, pues temos eso atesorado, ¿no? de ese esforzo que se fixo. E logo se fixera tamén outro proxecto que era o de Tesouros Vivos do Mar, que se contactou con xentes da Guarda, representantes das diferentes profesións relacionadas co mar, dende a carpintería de Ribeira, o mariñeiro, a argaceira, que é a recollida do argazo, que tamén ten moito peso ali. E xuntouse nun documental, en un libriño, bueno, se reconoceu esas xentes como atesoradoras do patrimonio inmaterial. Bueno, eso, non se volveu traballar niso, porque se traballou nese momento, bueno, pues outro dos retos de poder seguir mantendo, poder ter unha liña para mantelo vivo, o mellor a través das redes sociais, como decían en Melide, ou nos, cun compañeiro anterior que tivemos, sí que tiveramos o propósito de que cando os mariñeiros achegaran ali, porque moitos mariñeiros achegan ao Museo do Mar e nos din, teño máis cousas na miña bodega. No, pero entonces tirarlles aí e ir grabando e ese tal. Pero bueno, as limitacións tamén que tiveramos ali, e logo ese rapaz sí que era moi implicado, bueno, ao final non temos as posibilidades, non tivemos as posibilidades de manter ese proxecto e darlle unha forma para que permaneza no tempo, esa sería a dificultade, no? Pero bueno, sí que algunhas cousiñas atesoradas hai. Pois nada, para falar de patrimonio oral, o primeiro que sí que me gustaría recalcar é a fala. Nos ali sí que tratamos de preservar o noso modo de falar, os nosos trazos dialectais. É algo que, por desgracia, seguramente se acabe perdendo, igual que se está perdendo a población, pero que nos tratamos de no noso discurso sempre falar da maneira máis nosa que temos. E despois, por outro lado, sí que miña mai, que é a que ten todo o mérito, fixo un montón de recollidas, ten de todo. Ela escribiu un libro que agora xa non se edita, porque non compensaba, pero ten un libro escrito, ten un montón de documentos recopilados, creo que leu toda a información que hai da zona, das pallozas, de absolutamente todo. Ten vídeos tamén de todos os traballos manuais que pudo recuperar, ten de miña tía abuela tecendo, ten de meu abuelo picando a pedra, facendo cestos. Quero dicir, o seu ordenador é un museo per se. Eso, todo o mérito teno ela. Despois sí que como iniciativa que se fixo no pueblo, non a través do museo, pero que vos dicía, ao final o museo é un pouco, somos nós, entón somos os veciños os que fixemos esta iniciativa. Fixemos uns QRs que están repartidos por todo o pueblo de Piornedo, porque ao final é un pueblo moi pequeniño, a xente chega ali, moitas veces non hai nin onde tomar un café, chegas ali, non sabes moi ben que ver, non sabes o que estás vendo tampouco, non entendes, e ocorriuse a unha veciña facer isto de uns QRs en varios puntos do pueblo, explicando un pouco que era cada punto. Eso foi unha maneira un pouco de recoller e de plasmar o que ali había. O sea, tampouco é que contemos cousas moi trascendentes, pero si nunha zona do pueblo se facía a beceira das cabras para subir cas cabras ao monte, eso eu creo que é interesante, que está ben sabelo e que a xente poda sabelo para acercarse un pouco máis aos veciños, á forma de vida e un pouco a todo en xeral. Estamos xerando nos viaxes. Bueno, pois
agradecemos as vosas aportacións que confirman, obviamente, a participación activa da comunidade coa memoria oral incluída nas narrativas que se amosan ou nas actividades que se proxectan, pero faltaríanos tamén, ao millor, falar un pouco da autorrepresentación, o sea, das coleccións amosadas como estrategia diferencial identitaria e de territorio. É dicir, que non é o mismo o que se amosa en Piornedo, o que se amosa en Melide, o que se amosa en Lalín e o que se amosa en A Guarda, porque, obviamente, estamos a falar de un eido local, aínda que todos estemos en conxunto en esa tesitura. Pero os museos locais, como estamos vendo, son realmente museos comunitarios, e nos museos comunitarios ten que funcionar e ten que predominar, penso que podedes decirnos que sí ou que non, como autorrepresentación, porque esa autorrepresentación, non sei se estaredes de acordo, que tamén empodera un pouquiño as comunidades que nos rodean. Exhibir a nosa propia historia, os nosos valores, o noso patrimonio, a nosa memoria non é só para nós, tamén é para os demais, non? Falaba antes Fátima desas outredades internas e externas, non sei onde estás, Fátima. Bueno, estás aí. Pero, bueno, a cuestión é que esta participación activa da que estamos falando, tanto vosa como xestores directos dos museos, como a través dos membros da comunidade, do terceiro sector, das persoas individuales, pero tamén do asociacionismo, incluso das institucións públicas que poidan colaborar con vos, pois eu penso que caracterizan moito estas tesituras dos museos locais e que tamén incluso se demostra na doazón de pezas que falabas antes, non? Esta peza tiño unha millor na miña casa, voucha levar para o museo. E incluso, eu penso que tamén na definición do discurso. Probablemente a comunidade é a que realmente escolle ou amosa o discurso. E con isto que conseguimos? Legitimar a identidade, fornecer tamén esa cohesión social e, bueno, o mellor proxectos de futuro, de desenvolvemento, de consolidación do centro, en fin, non sei que opinades ao respecto e de si vedes tamén que esa autorrepresentación é realmente a base e a finalidade dos vosos museos locais. Que opinades? Sí, bueno, en realidade o noso museo naceu con esa finalidade, precisamente. É certo que a ampla colección que temos está toda feita a base de doazóns da xente do pobo, que unha vez que o museo está en marcha, unha vez que van ali e ven o que hai, queren tamén ter parte da súa propia esencia, da súa propia, do que son eles, representado no museo. Xa dixen, o noso maior número de visitantes é xente non local, pero ainda así os locais, cando veñen, ou traen xente para decir, ven que che vou enseñar as formas de zapateiro do meu avó que están ali no museo. Entón, eso é unha forma de crear comunidade, de crear vínculo do museo coa propia comunidade. Nós temos, como Museo de Melide, temos un peso histórico a nosas costas, temos que seguir o legado do Seminario de Estudios Galegos coa publicación do Terra de Melide, entón nos deixaron ese legado que temos que tirar con el, o sea, tirar del e seguir mantendo, e iso é o que tamén a comunidade, o sea, a xente de Melide considera ese libro a súa Biblia, e nós, como museo, somos a súa iglesia, por decirlo así. Temos que seguir con esa idea. Eso é tamén o que fai comunidade. Nós tamén temos un montón de socios que son os que se sinten orgullosos, o sea, é como se síntense donos do museo. O museo foi construído por suscripción popular, o sea, adquiriuse a casa mediante unha suscripción popular costeada polos veciños de Melide. Entón, aínda que é unha fundación privada, unha xestión privada, é un museo completamente público. O sea, ali todo o mundo considera que aquilo é a súa casa. E as nosas coleccións están basadas en todo eso. Aparte, aínda que un museo etnográfico que recolle todos os aspectos da vida de Melide, nos temos só coleccións
de cousas, de artefactos que forman parte da vida de Melide, da vida da nosa terra, non temos cousas máis alá da nosa comunidade, creamos tamén seccións específicas, non? O zapateiro, que era un oficio gremial en Melide, os panadeiros, que ainda siguen sendo. Entonces, a xente sinte ese vínculo co museo, sinten que a súa casa onde se garda a memoria do pobo. Como deciden todos, estamos falando aquí, eu creo que o que escoitei de vos, de todos os vos, é o mesmo, todos temos a mesma precariedade, unha precariedade extrema, o sea, vivimos na indixencia todos, pero estamos falando de que facemos cousas e de que levamos como si fóramos, como si tiveramos un montón de cartos de donde tirar, o sea, eu creo que isto xa non só depende de nós, dos que traballamos nos museos, coa ilusión que temos de seguir mantendo, sino da ilusión que nos aportan as nosas comunidades, o sea, que non nos deixan esmorecer. O sea, traballamos para eles, non? Entón, inda que traballamos para nós, obviamente, pero me refiro que o noso traballo se fai porque ves esa ilusión, esa autorrepresentación que non só é nosa, sino de toda a comunidade. Estamos falando por todos eles, non? Entón, bueno, por eso, un museo comarcal, un museo local, ten, inda que os seus obxetos expostos poidan ser xerais, si son particulares, non? Son os obxetos desa familia en concreto. Entón, por eso, se sinten ese vínculo do museo coa comunidade. O sea, que non sodes museos para a comunidade, sodes museos de comunidade. Algo que aportar? Da vosa banda? Sí, con respecto a doazor de pezas, que non falei, eu sempre reitero públicamente o noso agradecemento profundo a 6.000 galegos que colaboraron con nós, 6.000. Vale, tamén é verdade que houve outros 6.000 ou máis que dixeron que non, pero vamos a centrarnos no positivo. O pobo galego con nós foi xenerosísimo, tremendamente xeneroso, e o 90% das pezas son doadas. Tamén é verdade que ten un traballo de restauración moi importante. As pezas prácticamente moitas estaban inservibles, moitas veces a xente que nos doou as pezas viñeron a ver uns anos despois e non creían que era a mesma peza, pero estaban orgullosos de habela doado ao museo. Síntense orgullosos, é unha forma maravillosa de facelos partícipes do museo, de facelos partícipes do proxecto. Igual que os veciños, se os implican nunha actividade, ou os socios, se os implican, canto máis se impliquen, canto máis traballen, canto máis axuden, máis consideran que é seu o museo. Nós creo que é o único museo de Galicia, que eu sepa, que cando empezamos, todos os veciños tiñan a chave do museo. Nós somos colección visitable desde o ano de 2000. Tiñan todos a chave do museo. Ainda siguen tendo algúns deles. E eu prefiero deixarlle a chave da miña casa cá do museo, porque hai pezas que non recuperarás nunca, non é o valor material, senón xa non as localizarías. Por lo tanto, esa implicación, esa participación, esa ilusión é realmente a base do triunfo, do éxito de calquer proxecto. Canto máis xente se implique, mellor. Igual que os estudiantes, igual que a universidade. Con respecto a escribir, bueno, eu tiña a transmisión da memoria histórica local, non? Eu estuve no ramo da banca 43 anos e tiña un xefe que decía o que non se escribe non existe. Todo que a mí non me digas nada, ti escribe. Efectivamente, eu creo que é certo, que non se escribe non existe, porque podes recordar unha xeración ou dúas, pero xa non pasa dai. Nos nosos 23 libros que levamos editados sobre a cultura local, pero tamén xenérica, patrimonio material e inmaterial galego, hubo xente profesional moi importantes, como o señor Quintía que decía antes, pero tamén escribimos moitos nós, porque eu creo que a historia debe escribir o protagonista, debe escribir o que a viveu, o que participou nela, o que sufreu nela e o que se ilusionou nela. Porque logo a posteriori cada un escribe o que lle parece, ou coeu o que lle contaron. E normalmente contan a outros que a contan como lle interesa. Entón, o protagonista, se é o obxectivo, é o que mellor coñece a súa historia. E un libro é sempre o que máis durará de calquera institución, porque hai unha serie de registros como o ISBN ou o ISNI, que son registros legales, onde, inda que se queimen todos os exemplares, ese registro existe e o libro pode se recuperar. Por lo tanto, é unha boa forma de transmitir a memoria. Tamén nos nosos obradoiros, os nenos, que creo que é por onde se debe empezar,
temos unha base teórica de todos os obradoiros moi importante, moi completa, que incluso lle facemos chegar aos grupos escolares se queren antes de vir, antes de xirar a visita, e creo que é por onde hai que empezar a cultura desde cativos, porque o 90% das pezas que hai no museo os menores de 40 anos non as coñecen. E, en todo caso, o museo non pode ser, en eso estamos todos de acordo, ten que deixar de ser unha exposición estática. Eso xa non vale. Hai que dar vida ás pezas, hai que dinamizalas, non é igual un apeiro colgado nunha parede con un apeiro usado nunha malla ou no proceso do liño ou en calquer outro proceso ou oficio artesán. Hai que dinamizar, os museos teñen que salir das súas paredes. Por iso eu defendo a figura do ecomuseo, porque noutros países de Europa, Italia, Francia, Cataluña, Portugal, que está aí ao lado, o noso veciño Portugal, ten un ecomuseo en Montalegre, que é aí ao lado de Verín, que é unha maravilla. Porque en Galicia non existe o ecomuseo. Eu creo que é unha carencia importante, un vacío legal importante que había que enrellenar, que había que completar, porque existen ecomuseos como o noso. Todo o que falamos aquí e todo o que facemos nós son labores dun ecomuseo. E invito-vos a que o comprobedes. Gracias. Nada, pouco engadir o que dixeches, porque efectivamente eu penso que a autorrepresentación, a representación dos museos como espacios nos que a comunidade se sente identificada é a base para a súa pervivencia, senón, pois son gabinetes de curiosidades. Entonces, creo que sí, que os discursos teñen que ir a que a comunidade vexase representada. E teña un poquinho que decía a compañeira de Melide, que a xente poida ir a, mira, vou te enseñar isto que así o facía a miña avó, así o facía a miña nai, así se facía antes. Agora non teño, pero hai un lugar onde se alberga ese tesoro do noso coñecemento. Pouco máis que engadir. O sea, para nós no Museo da Guarda pasa un poquinho eso. Sacamos a colección adiante, aí están as pezas, pero fai pouco se plantexou a súa reforma e, a suxerencia que facía era esa, que no discurso eu decía, o discurso ten que pasar non é un museo do mar, é un museo das xentes do mar, ten que falar do que facían as xentes do mar, porque museos do mar, o de Galicia, que está ali en Vigo, pero para mí é fundamental, senón non se entende. Pois eu quería decir que na Palloza o que temos é unha grande responsabilidade, porque as pallozas son o símbolo identitario de Ancares, e a maior parte da xente de Ancares vivía ou viviu nunha palloza. Entonces, temos unha responsabilidade moi grande no sentido de que a xente que ven ali ven moitas veces abuelos cos seus netos que están en Barcelona a enseñarlles como se vivía na casa, como se vivía na palloza, como traballaban, como, ao fin de contas, non lle poden enseñar a súa casa porque xa non está. Entonces enseñanlle a nosa. E entón temos unha responsabilidade moi grande de transmitir realmente como era a vida nelas. Por suerte, temos un montón de... eu teño a suerte de ter un montón de xente cercana que me pode transmitir como era esa vida, porque eu xa non viví nunha palloza, pero miña mãe sí, hasta os 7 anos, meus abuelos tamén, que ainda viven, entón ainda me contan todas as batallitas, igual que eles, todos os veciños do pueblo. Entón realmente é algo que eu sinto moi de cerca e que de alguna forma vivo moi de cerca, e creo que temos unha responsabilidade moi grande de transmitir todo ese coñecemento. E é o que dicían os compañeiros, ao final, un museo, sino as ferramentas son un pouco internacionales, digamos, de algún modo. Tesles que dar o valor que teñen en cada sitio. Os nomes incluso tamén é moi importante. Outra cousa importante na nosa zona, por exemplo, ao ser unha zona bastante turística, é a toponimia, que se perde como en moitas outras zonas, pero nos notámoslo moito nas rutas que facemos a través do museo, tratamos de un pouco de concienciar a xente dos usos que se lles daba antes ao monte, do respeto que había polo monte, pero tamén dos nomes que tiñan as cousas, porque de repente chegou alguén de fora e dixo, anda, este monte recórdame a non sei que, voulle chamar así. Ese non é o nome original e aí tamén hai unha perda de cultura moi grande. Entón, realmente, temos un patrimonio oral bestial, pero que temos que saber transmitilo e perpetualo de alguna forma. E creo que iso é labor dos museos, é a nosa labor. Vamos a dar entón vox
populi a todos os que queiran intervir, porque recapitulando un pouquiño, falamos concretamente das experiencias concretas destes 4 centros etnográficos, destes museos locais e comunitarios, de como ven eles esta reconstrucción dos discursos hexemónicos anteriores, pasándose agora aos museos do século XXI, xa con esa inclusividade, igualdade, sostenibilidade e accesibilidade do seu patrimonio material e inmaterial. Falouse tamén da importancia da autorrepresentación como estrategia diferencial identitaria e de territorio e tamén da importancia da participación activa da comunidade en eses conceptos, incluindo, por suposto, a memoria oral que se traballa ou se inclúe nas narrativas amosadas ou senón nos proxectos e nas actividades realizadas, alo menos en estes 4. Non sei se algún de vos quere tomar a palabra para establecer algunha puntualización, apuntamento ou opinión ao respecto do que levamos falado, porque, temos aínda uns minutiños e en vez de, ao mellor, de presentar outra liña de traballo, de debate para falar nós, pois, primeiro, si tedes vos algo que apuntarnos ou que decirnos en grupo, non só a nós, a todos, entre todos e para todos. Algunha intervención? Gracias, Felipe, gracias. Sí, non dicía eu que, pois para... O que vou comentar, en realidad, teria que comentar non agora, senón como corolario deste coloquio, corolario final, non? Pero, despois, concreto. Eu formo parte dun grupo de xente que se dedica aos museos, que estamos aquí nesta sala, que xa somos os vellos. E estamos na rampla de saída e, de alguma maneira, casi estamos, como decía o noso amigo Vieito, descatalogados. O feito de estar descatalogados quer decir que nos dá un panorama, nos permite ter un panorama desde hai moito tempo sobre este problema, sobre outros problemas relacionados cos museos. Eu creo que vou pecar de inmodesto, fun o primeiro que escribiu dos museos comarcais e locais. Escribiu un artigo monográfico sobre os museos comarcais e locais. Creo que a finais dos 70 ou comenzos dos 80, xa choveu. Daquela, os museos comarcais e locais, fundamentalmente eran museos etnográficos, da etnografía local, con algo de arqueoloxía. O exemplo máis claro podía ser Melide e a Fonsagrada, precisamente, que son outros dos medraños que temos aquí. Claro, agora hai unha evolución grande, unha evolución moi notable, porque xa non son só de tema etnográfico e arqueolóxico, senón que hai temas novos. Aí está o Mubicla, que nos explica moi ben a mecanización do campo, están os de Anfaco, que nos explica as industrias conserveiras. Son museos, entran nese firmamento de museos comarcais e locais que son máis que eso, non? Tamén recordo un libro que se publicou nos anos 80 que se titulaba Viaja a los pequeños museos de Galicia, de Anselmo López Morais, que, por certo, pareceu moi mal a algún director de museo, porque os da Catedral de Diócese de Mondoñedo dixeron que eles non eran pequeno museo, que eles eran un gran museo, que colleu un cabreo tremendo, don Santos San Cristóbal, porque aparecía un libro que era Viaje a los pequeños museos de Galicia. Pero resulta que neses pequenos museos de Galicia, en realidad está o futuro, e agora o estamos vendo. Estamos vendo porque, afortunadamente, a mellor non dábamos un duro hai 30 anos por estes museos, pero agora hai cada vez máis. E non vamos entrar na discusión nominalista se os temos que chamar museos, coleccións visitables, centros de interpretación, aulas didácticas ou demo maior, porque o debate nominalista, eu xa o dou por debate, que a mellor había cabelo, pero xa hai tempo, pero eu xa o din por perdido, porque a palabra museo, todos saben que existe un museo de jamón, en calquera cidade hai un museo de jamón. El museo do chocolate, que hai un museo do chocolate en Astorga, pois unha tenda de chocolate se pon un museo de chocolate. E un titular dun periódico deportivo dice un gol de museo. Entón, a palabra museo, de alguma maneira, perdeu sentido.
E agora, claro, a legislación quere, agora chamanlle centros museísticos. Centros museísticos pode ser desde un centro de interpretación da pataca ao CEGAC. Entón, bueno, vamos deixar o debate nominalista porque nos liaría bastante. Pero o que sí quería resaltar, por eso digo que sería unha especie de colorario ao que estou vendo que está sendo este coloquio, é que hai futuro para este tipo de museos. Hai moito futuro, sobre todo porque hai moita xente, ou hai bastante xente nova, que está disposta a traballar por estes museos, que está disposta a pelexarse polo seu territorio, pola cultura do seu territorio, non só por coleccionar uns trebellos agrícolas ou un feixe de materiais arqueolóxicos ou de calquera outro tipo, sino porque hai efectivamente unha vinculación coa comunidade social que rodea ese centro. E aí teñen moito que decir as asociacións culturais e todas estas confrarías que saen todos os días na prensa que fan labor de denuncia, labor de recollida, labor de difusión, etc. Moitas veces, casi sempre, con moitas dificultades, pero que está aí, e eu creo que afortunadamente hai futuro para estes museos comarcais e locais. Si me gustaría facer fincapé en que non deberamos caer, creo que non, caemos, pero bueno, porque ás veces nos medios o ves, a disociación de patrimonio material e inmaterial. Non debe haber disociación entre patrimonio material e inmaterial. O 99% do patrimonio material ten detrás un patrimonio inmaterial vinculado aos usos, ás funcións, ás crenzas, etc. E viceversa. O patrimonio inmaterial sempre ten algún reflexo material, sexa grande ou pequeno. Pero que non callamos nese perigo de disocialo, non? Podemos disocialo a efectos de facer un estudo académico, pero non a efectos de comprender o patrimonio vinculado a estes museos. E logo, bueno, a historia dos medios, dos recursos, non? Claro, aí o papel das administracións ten que sumarse o papel que estas asociacións e os voluntarios están facendo nos ámbitos máis diversos, non? Porque, efectivamente, non é o mesmo a Palloza de Isolina que outros centros que xa teñen, que sei, o que citaba, o chamado Museo de Anfaco, que é un museo dunha fábrica dos fabricantes de conservas, non? Son temas, son ámbitos distintos, pero teñen un fío de comunicación común. A historia esta dos medios sempre contei, sempre creo que dixen, non hai moito, aquel coloquio que houve en Pontevedra, que estaba tamén a Aurelia, que isto sempre é relativo. Claro, abres a boca, eu sempre abrín a boca, cando os grandes museos, Verbigracia, Lugo, Pontevedra, etc., se queixaban de falta de medios. E logo, os outros, que teñen que sair, en plan lesión romana, a arrasar, porque se os museos de Lugo, Pontevedra, etc., teñen moitos medios, que pasa cos outros? É o famoso parágrafo de Segismundo na obra de Calderón de la Barca. Bueno, pois o que ven detrás é moito peor do que ti eras. En resumo, como corolario, perdón polo rollo, que eu creo que, afortunadamente, hai futuro, hai xente que pode soster, que debe soster os patrimonios, os museos ou centros comarcais e locais, porque o territorio e o país o necesita. Quero dicir, non se deben fomentar, e moito menos crear, para que veñan os turistas, que é normalmente o que as autoridades políticas primeiro tiran pola boca, non? Non, vamos crear isto porque así vai vir moita xente. Non, mire, non é para que veña moita xente, é por dignidade propia, por asunción propia do patrimonio. O museo ten que ser primeiro para nós, para os que estamos ali. Despois, se ven xente, moito mellor. O turismo é un gran invento, como decía a película aquela de Martínez Soria, non? Pero non aí temos que crealo. Por eso entendo o problema de Melide, claro, cando José Manuel Broz pensou, e moitos outros pensaron no Museo da Terra de Melide, o que menos pensaban é que iba a ser un museo para peregrinos, para que pasaran 30 e tantos mil peregrinos, que está moi ben que pasen, pero a idea inicial, seguro, amigo Broz, que non era esa. Bueno, sempre
conto para rematar unha anécdota relacionada con Broz, que lle preguntaban que por que el tivera na cabeza crear un museo etnográfico, maiormente naquela altura, en Melide. A resposta de José Manuel foi: porque a mí non me gusta o fútbol. Dice, e os fines de semana que os amigos iban ao fútbol, dice, eu me dedicaba a pasear pola comarca e recoller cousas e dibuixar cousas e tal, non? Pois eso. Moitas gracias, Bob. Ten a palabra entonces o Mubicla de Trasliste Láncara. Bueno, moitas grazas. A verdad que me provocou Felipe, porque se dixo que eran os descatalogados, entón temos que empezar por aí, Felipe. O sea, queda moitísimo que aportar. Realmente estamos falando de museos, polo tanto as cousas descatalogadas é o primeiro. Así que Reboredo, Sierra, Felipe, para min, para nós, eu creo que debe ser do primeiro, non? O que me provocou Felipe ahora foi a contar por que, eu creo que cal foi o xermen inicial de Mubicla, non? Pois o meu entusiasmo, apoiado pola miña familia, sobre todo por María, pola miña muller que está aquí, en conseguir que volva xente ao campo, en aumentar, en facer equipo no campo, en facer que a xente ame o seu traballo, non só polos cartos que dan as granxas de leite, que dan moitísimos, senón porque se sinta xente do campo, non? Entón eu son gaiteiro, pero o meu nivel musical non é, comparado co nivel que hai hoxe, non está á altura. Aunque, bueno, eu deféndome tocando a gaita, pero eu non son capaz de coller unha partitura e interpretala como a ler un poema de Rosalía. Entón, vía que me costaba usar a música como soporte para transmitir a necesidade da volta ao campo e tal. E un día nunha cena de bastante nivel, alá no Museo de Alta Tecnoloxía de Massey Ferguson, a 70 km ao norte de París, un paisano español dixo que o orixe de John Deere foi Juan de la Cierva. Dixen, semellante burrada non acaba de decir, este home. Entón, deime conta. Dixen, anda, que fago eu aquí turrando coa música? Vou polo lado dos museos, porque aquel home tiña o único museo de maquinaria agrícola de España, naquele momento. Entón, porque aí son enxeñeiro, isto gustame moito, eu controlo, tal e cual. E aí empecéi. Entón, a partir de aí descubrín este maravilloso mundo, non? Ese foi o xermen, ao cal Felipe foi un dos que máis contribuiu porque foi o mentor do proxecto museolóxico e o que nos deu moitas pautas, non? Polo tanto, eu creo que cada museo, non sei se Manolo recorda porque creo o Museo da Casa do Patrón, que tamén foi un referente para nós, pero eu recordo que foi eso, o sea, para min, como un dos creadores de Mubicla, foi unha chispa que me saltou un día e dixen, anda, isto de conseguir que veña xente ao campo, vou no instrumentalizar a través dun museo. E non foi ningunha invención, nin ningunha cousa extraña, nin nada que non funcione, porque realmente está tendo un sentido. E a xente ven ali, e cando lle explicamos o porqué, cando é no verán empezamos a visita guiada á sombra dunha figueira, digo, bueno, este é o primeiro elemento vivo deste museo, que é unha figueira que plantou o meu avó no 1916. E a sombra dela dicíame que éramos ricos, porque estábamos á sombra, sin traballar, e os figos medraban para nós, sin nós traballar tampouco. E ese tipo de discurso, pronunciado desde un museo, invita á reflexión e xunta a xente. A xente agora xa non vai á misa, xa non conversa ao sair da misa, pero cando veñen ao museo sí que conversan. O primeiro conversador son eu. E o primeiro en intentar convencelos con cariño e con armonía que volvan ao campo son eu. E usamos o soporte do museo e a verdad que vos digo que estamos fascinados co que está sucedendo. E gracias, Felipe, polo descatalogación. Sí, gracias. Sí, claro que sí, espera un momentiño. Ben, bueno, está claro que a pesar das eivas, das carencias, das necesidades que as temos todas, e como ben dice Felipe, estuvemos agora nun encontro internacional de museos e de verdad que hasta o Louvre, o sea, todos tiñan as súas eiviñas que solucionar e os seus proxectos para mellorar. Pois, sí. O que está claro é que o que estamos vendo aquí e o que acaba de decir tamén o compañeiro é que esa ilusión que pon el e que poñemos a maior parte dos profesionais
e non profesionais tamén nos nosos centros museísticos. Esa ilusión e ese amor obviamente vai a pro de conseguir transmitir ese compromiso coa nosa terra e coa nosa cultura ás vindeiras xeracións. Íbamos deixar, que quedaría moi ben a intervención de Felipe Arias, que me consta e vos lo digo, que efectivamente, igual que o compañeiro Sierra e Reboredo, os patróns deste Museo do Pobo Galego, levan loitado e falado en múltiples reunións nas que eu he estado presente, por iso falo de que o teño ido, de que sempre lle intentaron dar esa dignidade, esa cabida aos museos, como lle chamaba ele en principio, comarcais e locais. Que digo que quedaría moi ben como corolario, pero como houve outras intervencións e outras alusións, quere tamén falar Manuel, dar un momentiño e xa o que diga María Xosé con respecto ao programa. Gracias a Marcos, dou fe que toca a gaita, que tocou ali con nós, estábamos, veu unha malla unha vez, e alegro-me moito de que, de alguna maneira, contribuímos a que fundaras ese gran museo, a meterche esa ilusión, porque tes un gran museo. Noraboa. Gracias. Antes de que te vayas, rematamos ou damos paso a algunha intervención máis? Ui, un minuto. A ver quen é. Quería falar... Hola, boas. Grazas polas vosas intervencións. Pareceume, algúns dos iniciativas non as coñecía, pareceume moi interesante. Moitas gracias. Identificaste? Perdón, son Aida Lojo. Gústame os museos, gústame pensar sobre eles, creo. Estaba pensando, antes que estabades falando, non, sobre as recollidas orais e sobre a importancia de transmitir o patrimonio, non, do pasado, pensando na conversa que plantexaba Fátima sobre o futuro e sobre as utopías. Se vos no voso traballo de día a día pensades no presente e na necesidade de elexir e guardar o que está pasando agora mesmo para o futuro, non? Penso eu, por exemplo, perdoa que non recordo o teu nome Celtia. Parecíame interesante simplemente o que plantexabas de que ti non chegaches a vivir nunha palloza, pero a túa conexión ca palloza, non? Iso tamén o transmites nas visitas que pode facer a xente á palloza. Refírome a que como os museos poden falar do presente en sí, da relación con os que temos agora mesmo co patrimonio, non? Ou no caso do Museo do Mar, falar do traballo presente que se fai no mar, non? E que os museos non simplemente contén o pasado, senón que contén o presente e que realmente, dende a conversación do presente, pensemos no futuro, non? Non sei hasta que punto creo que é verdade que hai unha urxencia de protexer ese pasado que non se tivo protexido, non? E entón, ás veces poñémonos enseguida a facer esas entrevistas a xente que viveu no pasado, pero, bueno, se tedes tempo, se recolledes ese presente que pode conversar co pasado e creo que pode dar moitas solucións para o futuro, ou así gústame pensalo a min. Iso, se o tedes presente. Xa está, non? Sí. A ver, eu con respecto a se o transmito nas visitas, sí que teño moito que decir, porque realmente o que transmito nas visitas, porque creo que é o que máis acerca a xente a conocer algo. Cando tú lles dices que formas parte de eso de alguna forma, pois creo que é o que realmente emociona, o que realmente cala, non? E con respecto a si me planteo... A ver, eu creo que sí, que por outra parte a labor dos museos tamén é recoller o que se está facendo no momento. Quero dicir, eu espero que en algún momento, se os meus fillos siguen ca palloza, pois lles conten que houve un momento no que fixemos o dos QRs e que os puxemos por aí. O sea, encantaríame que eso seguise así. Por suposto que creo que así está na nosa man, porque ao final, en pueblos pequenos sobre todo, pero nos grandes tamén, somos a vía que ten a xente de conocer un pouco a historia dese sitio, pero tamén o presente dese sitio. Entón, o feito de que lles digas, pois eu que sei, pois esta noite vamos xogar unha partida ás cartas, por si queredes vir, pois
tamén creo que é unha forma de facer historia, no? De alguna forma, e de incluir a xente nun contexto no que, ao mellor, de outra forma, non se sentirían incluídos, e ao mellor relegar todo ao pasado, pois tampouco é xusto de todo. Algún ultimísima apuntamento? Sierra. Digo que de todas as cousas interesantes que escoitamos ao longo da mañán, quería facer un apuntamento para deixalo no aire e que podamos estes 2 días seguir falando, e que esta frase que acabo de decir Mario de Múbicla, cando dixo que isto está tendo sentido, esta é a clave, esa expresión é a clave. A idea de que o museo construa sentido, outorgue sentido, transfira sentido e cree unhas relacións cun entorno que asuman e capten ese sentido. Este é o elemento máis importante. E cando falamos de etnografía ou de mirada antropolóxica, a mirada antropolóxica é descubrir as claves, entre outras moitas cousas, as claves do sentido das cousas. Por iso a noción, estou de acordo con Felipe, eu son adversario declarado, teño dito moitas veces escrito, da noción de patrimonio inmaterial. Porque realmente o recoñecemento dun valor adicional, dunha plusvalía simbólica, que é a noción de inmaterialidade, a calquera cousa, é a que lle outorga sentido. Por lo tanto, todo o patrimonio é inmaterial. Unha arquitectura é patrimonio inmaterial no sentido en que lle conferimos un sentido. Un obxecto é un patrimonio inmaterial, aínda que sexa aparentemente, fenomenolóxicamente material, porque lle atribuímos, lle damos e construímos con ese obxecto un sentido. Por tanto, esa frase que acabamos de escoitar do compañeiro de Múbicla é algo que debemos debullar e rumiar, porque aí está a clave de todas as cuestións e dos retos que ten o patrimonio, a utopía, da que falaba Fátima a mañán. Pois apuntarémola para reflexións. É certo que, como vedes, toda a reflexión é susceptible